Moi bons días a todos e benvidos ao pleno ordinario do mes de xullo do 2022. Vamos a comenzar a orden do día. O punto primeiro é a aprobación, se procede, da acta número 8/22 da sesión ordinaria celebrada o 29 de xullo de 2022. Algúna intervención neste punto? Se non hai intervencións, pasamos a votar. Non me sale o teu, Teresa, é máis a Miguel. Ahora sí. Somos 20 persoas hoxe que Begoña falta, polo tanto, en vez de 21, somos 20. Votos emitidos 20, si 20, polo tanto, apróbase por unanimidade. Levalle tempo guardar a votación. É a primeira, non? Punto 2, decretos de alcaldía. Dar conto pleno, señor secretario, ten a palabra. Espera. Está. Bos días a todos. O señor alcalde presidente dá conta da redacción de resolución que dictou dende a data da anterior convocatoria da sesión ordinaria do mes de xuño ata este martes, que foi cando se convocou esta sesión ordinaria para este mes de xuño. Forma parte do expediente, quedan enterados e teñen copias e non poden obterlas. Moitas gracias, señor secretario. Imos co punto 3. Ampliación do prazo de execución da prestación do P5 respecto do contrato denominado Contratación dos Servicios Enerxéticos do Alumeado Exterior do Concello de Lalín. Ten a palabra para explicalo o concejal delegado de Obras, José Cuñarro. Bos días. A ampliación do contrato consiste en porque no noso Concello hai que cambiar máis de 9.000 puntos de luz. Ahora estamos topando de que a empresa para facerse cas luminarias viñaron en 4 lotes. Este último lote, debido a que cada vez máis en toda Europa estánse cambiando a puntos de luz polo aforro enerxético e tardan, como ben sabedes todos, o tema como está o tema do suministro. Están tardando máis da conta e está casi todo o rural cambiado. Faltan 2 parroquias enteiras, que sería Xaxán e Don Ramiro. Falta unha parte de Filgueira e algo en Busto. O resto ha cambiado e algo do casco. Están trayendo cunha casa bastante solvente, que é General Electric, pero neste momento teñen unha rotura de stock e chegarán agora a principios de agosto, que é o que nos comenta a empresa, máis a casa que se está suministrando. Entón, piden un plazo hasta o 30 de setembro para poder facer o cambio de todas as luminarias. En esta primeira intervención, nada máis. Grazas. José, turnos para os grupos políticos. Bloque, non. PSOE, non. Compromiso, non. Pasamos entón a votalo. Votemos, por favor. Viz. Mira, puxémoslle para votar, démoslle a votar e dámoslle non marca. Sí, está marcado, pero non está. Agora marca aquí, marcou 3. Dámoslle segunda votación. Mira, este chao está en garantía ainda cos catalás. Ahora sí. Non colle, que a mí non marca. Sí, ahora sube un pouquinho. A ver, votade, ainda que eu non o vexo aquí no panel, votade. Sí, está subiendo.
Falta ainda alguén por votar, pero aquí non o vexo agora. E falta Begoña tamén. Entonces. Begoña, Paco Vilariña, falta outro. Faltan dos. Falta Paco Vilariño. Falta un. Están a fumar cada todos. Sí. Non vai este panel. Bueno, ahora aquí parece marcado. Moi ben. Votos emitidos 19. Quedou sin marcar o de Román Santalla e máis o de Begoña. Quedou sin marcar o de Román Santalla e máis o de Begoña. Begoña non está claro, pero quedou sin marcar o de Román. Entón, son votos emitidos 19 6, pero co de Santalla... Ti que votas, Santalla? Sí, entón, son 20 votos a tal... Está llamando, o sea, quien está llamando los otros llamando. Venga. Bueno. Vamos co punto seguinte. O punto seguinte é expediente de modificación da ordenanza reguladora da taxa polo servicio de aparcamento no parque en Aldea Grande. Quen fixo este punto? Vale. Ese parking chamase Parking Europa. Non Aldea Grande. Aldea Grande puxo o goberno anterior, pero nunca o cambiou a denominación no pleno. Por lo tanto, nunca se cambiou. Pero bueno, é igual, que é un mismo. É unha broma. Non. Deixo así. Non, pero vos cambiaste o nombre, pero non nos registrastes aquí, non trouxestes ao pleno. É o mesmo porque Europa sigo pensando que é o que é. Vamos a debatir esta modificación da ordenanza. Ten a palabra para defendelo Pablo Areán. Esa palabra, Pablo, 5 minutos. Bueno, bos días a todos. Traemos a pleno o debate da ordenanza da modificación da ordenanza de aparcamento municipal cunha idea moi clara para nós, poñer o parking gratuito. Os motivos están ben explicados, entendo que na documentación do expediente. Queremos crear prazas de aparcamento gratuitas para os veciños que axuden ao comercio e a hostelería local, que sirvan para os visitantes en xeral. Axudar a dinamizar a vila, facilitando o aparcamento de forma gratuita no centro, que non sexa a falta de aparcamento unha excusa para non vir a pasar o día a Lalín, para non utilizar o comercio, para non consumir ou disfrutar a nosa vila. Vimos de encadear diferentes crisis de diferente calado, unha pandemia, estamos ahora cunha fase de inflación importante, subida de combustibles, subidas enerxéticas. Os que traballamos en empresas privadas sabemos a dificultad que ten moitas veces facer previsión incluso con produtos, é dicir, unha situación económica complexa. Temos que intentar axudar ao comercio local facilitándolle as cousas o máximo posible. Por outra parte, tamén nos importa moito, preocúpanos atender as necesidades dos veciños de Lalín. Como saben, hai diferentes obras en rúas, Monte do Faro, Maruxa Gutiérrez, obras de diferentes calados máis pequenas en diferentes puntos, previsións de outras obras. Estás facendo un esforzo tamén para realizar actividades, concertos, dinamizar un pouco o pobo en diferentes rúas tamén, en plazas. Os cortes puntuais destas rúas tamén implican unha reducción das plazas existentes. Queremos axudar un pouquinho tamén a facilitar as cosas da xente. Por outro lado, era unha prioridade para nós tamén tratar de evitar que este parking se convertira nun cemiterio de coches, de vehículos que aparcaban indiscriminadamente indefinidamente durante tempos prolongados. E por eso establecemos un máximo de aparcamento de 24 horas, que entendemos que é un plazo suficiente para disfrutar Lalín, para facer as compras, facer os recados, visitar a xente, con comodidade, sen preocuparnos por como estará o coche, por se me paso da hora, se non me paso da hora. A taxa, a partir desas 24 horas de aparcamiento, se continúa o aparcamento dese vehículo, se non se retira, aplicarás unha taxa de 20 euros, que ten un carácter moito máis disuasorio que recadatorio.
Por que 20 euros? 20 euros, hasta agora, 24 horas, estabanse cobrando 10,20, máis outras 24 horas, 20,40. Esta tasa, tal como está planteado ahora mismo, pois permitiríanos aparcar 48 horas por eses 20 euros. É dicir, é unha xustificación bastante razoable e con sentido desta tasa, que nos permitiría ese efecto, primeiro, disuasorio. Tamén é verdad que non sancionarías drásticamente aquel que por equivocación se pasa uns minutos ou un momento. É bastante razonable. Por outro lado, importante, os aboados mantéñense nas mesmas condicións que ata agora, co precio dos 30 euros mensuais, e incluso trataremos de protexelos máis, reservándolles unha plaza en exclusividade, penalizando as persoas que ocupen os postos reservados para estes. Sí que é verdad que se establece un máximo dun 20% de ocupación por aboados do total das plazas do aparcamiento. Estamos falando dunhas 365 plazas, en total, que quedarían aproximadamente nunhas 75, falo de números xenéricos, 75 plazas para aboados. Como ata ahora, neste momento, o número de aboados é superior a este número, o que sucede é que non se poderán facer novos aboados ata que baixemos dese 20%, pero seguramente aparecerán interesados en facer novos abonos. Entonces o que faremos é levar un rexistro de esas persoas que solicitan o abono, e cando quede libre a plaza baixando do 20% nas fechas que eles nos solicitan, avisaremos por orden estricto de lista para que poidan ter a oportunidade de acceder a este posto de abonado. Por que facemos isto agora e non antes? Pois está claro que a nosa intención sempre foi conseguir a gratuidade do parking. O que sempre se pretendeu foi facelo de forma coordinada coa digitalización do parking. Saben que estamos ahora mesmo tramitando isto que se está xestionando, que está bastante avanzado xa. Por temas de burocracia, tempos, tramitacións, pois posiblemente non este completamente implantada a digitalización hasta finales deste ano, posiblemente, casi seguro, a principios do ano que ven, pero para nós esta fecha xa é demasiado tarde, precisamente polos argumentos que explicamos ao principio. Queremos facer xa de xeito inmediato para poder axudar a tanto os veciños como aos comercios da forma máis inmediata. Moitas gracias, Pablo. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra Paco Vilariño. Bo día. O da Aldea Grande, está claro que algún lle queda grande este pleno. Seguramente o mandante anterior estivo máis ocupado en criticar o anterior goberno e por iso lle quedou tan metido na súa cabeza da Aldea Grande e non se daba conta que o seu partido, madre mía, lle parecía fatal aquilo da Aldea Grande, como varias veces dixo, non? Por iso tamén o tiña aquí anotado da Aldea Grande se cambiaran de posición. Bueno, vostedes o que hoxe fan aquí é unha auténtica chapuza. Bueno, o máximo xa é a argumentación final que dan, non? Resulta que non pode agardar Lalín por ter un parking gratuito máis tempo. Claro, bueno, hai temas burocráticos, a digitalización, pero resulta que xa non van esperar nin por eso, non? Que xo van poñer inmediatamente agora porque Lalín non pode agardar máis tempo. Claro, levoulles máis de 3 anos. Se se despistan, acaba o mandato e non fan absolutamente nada. Resulta que lle entrou agora a presa de que non hai onde aparcar, de que sei que hai unhas rúas que se están facendo. Agradezo yo tamén que o diga, porque non tiña coñecemento desas rúas, ainda que son rúas que as deixei no anterior goberno, e as presas lle veñen agora. Claro, cun claro carácter electoralista. Vostedes non fan un parking gratuito, vostedes o que fan, como nós lle adiantamos en moitísimas ocasións, e con todo o sentido do mundo de que non queríamos aí pois que se producira un cementario de coches, no sentido de que non sairán aí os coches en varios días, o que fan única e exclusivamente é ampliar o horario do parking. Ustedes amplían o horario do parking, non o fan gratuito. Son cousas ben distintas.
E o horario do parking non veñan que sempre, como vostede tivo del fachate de decir, sempre nos preocupou facer o no, é que vostedes fixeron o parking, xa non vamos falar da historia do parking, verdad? Xa non vamos falar desa, igual vostede, se non recordo ya na segunda intervención, e nesa historia vostedes nunca tocaron os prezos públicos do parking. Chegou o anterior goberno e rebaixou e suprimiu en moitas horas o parking para precisamente apoiar o comercio. Por lo tanto, non nos veñan dar aquí leccións absolutamente de nada do que ustedes non fixeron, nin tiñan pensado facer, e do que fan agora, insisto, o que fan é ampliar única e exclusivamente, e nos parece ben, as horas. Pero, claro, o que non nos parece tamén é o tema que vostede tocou de aboados. Efectivamente, admito unha verdade na súa intervención, que o tema de que se pasa do mínimo. Eu teño dito aquí, a teniente alcalde, creo que incluso eu teño comentado, Paz, en varias ocasións, que había que poñer freo ás reservas do parking, que a planta de abaixo prácticamente está xa chea está reservada. Eu creo que iso, digo, e non é culpa vosa, iniciámoslo nós o que eran ali os alugueres, non? Dos aboados. Quero dicir, eu creo que aí hai que poñerlle coto a eso, pero tamén lle digo que non se preocupe que enseguida van baixar ese porcentaxe que vostede di, porque co que están aprobándose aquí vai haber moitísima xente que se quite de ser abonada, porque lle vai ser moito máis rentable non ser abonada. Hagas a xente que non saca o coche en varios días, o resto da xente non vai pagar os 30 euros por ser aboado, que vai meter o coche, ou, por exemplo, qualquer persoa que saca o coche todos os días, pois xa non lle compensa. Obviamente vai haber un montón de baixas no parking, un montón de baixas no parking, de aboados, por ese motivo, porque desde logo o gravamen que lle meten é unha auténtica desproporción, e claro, pois é máis que evidente que a xente lle salle, lle vai sair moito máis rentable pois non ser aboado e, polo tanto, que o saque, insisto, todos os días, xa lle vai sair gratuito absolutamente todos os días, e que non se preocupará a fin de semana de sacalos en todo caso, non? E claro, e como... Bueno, xa non me queda tempo, deixo. Queda para a segunda intervención, entón, por parte do PSOE, quen vai? Alba Forno ten a palabra. Ben, bos día a todos e a todos. Bueno, neste punto, a gratuidade, na realidade, máis ben podemos falar de ampliación do horario do parking Aldea Grande, non é máis que unha promesa electoralista do PP para arrañar un puñado de votos, que na práctica pouco mellora con respecto ao que xa hai. Temos que lembrar que tivo que ser o goberno anterior que rescatou un parking que levaba tempo pechado, froito dun dos maiores escándalos urbanísticos do noso pobo. E, ademais disto, o goberno anterior puxo gratuito un horario comercial, totalmente gratuito, incluídos os sábados. E no resto do horario os precios eran moi baixos e incluso me atrevería a decir que ridículos, se os comparamos con calquer outro parking da contorno ou de calquer cidade. Isto, por certo, tivo uns resultados moi positivos, pois é indiscutible que dende a súa reapertura o seu uso foi aumentando significativamente. Se se abriu tamén foi para funcionar como estacionamento co fin de peatonalizar o centro, porque está a uns metros da zona comercial, da rúa principal, da praza da igrexa, etc. Pero, bueno, iso, por agora, non ten moito sentido con vostedes. Agora o goberno de Crespo ten que buscar outro modelo para diferenciarse, e non precisamente porque vai a ser mellor que o que hai. Supoñemos que lle darían unhas cantas voltas para poder impedir que, ao ser gratuito, os coches aparcasen ali continuamente, convertindo nun cemiterio de coches, que, por outra banda, era o esperado cando anunciaron a medida. Isto é algo que anunciaron a bombo e platillo e non responde á necesidade de obra das rúas da vila, como se deixa reflexado no informe de necesidade. De ser así, sería un cachondeo, con perdón da palabra, que o traen agora ao pleno cando a Rúa Montefaro ou a Maruja Gutiérrez levan xa tempo en obras, ou que aludan ás obras da Rúa Areal que van a afectar, eu creo que menos ou nada, a este aparcamento no centro da vila.
Por outra banda, aludir ao incremento de turistas cando estamos a 2 días de comezar o mes de agosto, pois, eu creo que se estes foran os motivos reais, que é o que expoñen no informe de necesidade, deberían haberlo feito antes. Pareceme a mí. E por se fose pouco, na mesma liña do que comentaba Paco, está o tema dos abonados. A xente que leva anos pagando un abono por estacionar ali o coche está protestando por esta medida porque non saben que facer e poden verse perxudicados ou deixar o abono, e eu creo que a gran maioría deixarán o abono. É dicir, se unha persona traballa fora e deixa o coche a dormir ali e o saca pola mañá para marchar a traballar, non se excede das 24 horas ningún día, co cal vai a sair, en teoría, sairíalle gratis. Gratis, pagando un abono, teria que pagar os 30 euros. Igual que calquer comerciante que se desplace a Lalín para vir a traballar e que utilice o parking como estacionamento, pois estaríamos na mesma. Viría pola mañá, aparcaría no parking, sacaría a mediodía, volvería a entrar pola tarde, no horario de tarde, e volvería a sacalo. Entón, non sei se teñen algo pensado para iso ou se perderemos a gran parte dos abonos e quedarán aí, ou se pensaban que a xente iba a seguir pagando os abonos podendo ser gratis. Non sei o que tiñan pensado para isto. Para esta primeira intervención remato. Moitas gracias, Alba. Turno para Compromiso. Rafael Cuña ten a palabra. Sí. Bo día, moitas gracias. Miren, concelleiro, señor alcalde, o tema do parking evidentemente non viría a pleno con toda a seguridade se no anterior mandato non se tivese tomado a decisión política de comprar un parking que levaba anos pechado e cun custe para os petos larinenses de aproximadamente 1 millón de euros por cuestións urbanísticas que ninguén asumiu responsabilidade política por esta cuestión. Punto 1. Punto 2. Negociouse un precio... Eu mesmo estive negociando coa propiedade un precio moito máis rebaixado do que había en previsión, porque non sei se sabe que había a posibilidade de un xuicio pendente por esta cuestión que lle podía costar ás arcas públicas 6 millóns de euros, precisamente, que era o que solicitaba a empresa por esta cuestión. Podíamos falar largo e tendido do que pasou co parking. Eu prefiro me centrar en o que é a actualidade. Miren, o 29 de xullo xusto do ano pasado, vostede non era concelleiro, pero o señor Crespo si era alcalde, trouxe un compromiso, unha moción en este sentido, dicindo que era o momento de poñelo de balde porque coincidía coas obras. Digo porque solapan os argumentos que vostede expuxo tan educadamente, por certo. Mire, estaban en obras a rúa principal e a rúa Loriga. Compromiso trouxo pedindo a gratuidade do parking. O Partido Popular votou en contra. Por lo tanto, a proposta non foi adiante. Hai exactamente un ano, co cal o argumento de que están en obras algunhas rúas por ali caise polo seu propio peso. Resultame curioso tamén que se diga que por beneficiar o comercio. O comercio que eu saiba puxo xa o goberno anterior. Eu non dubido que vostedes queiran beneficiar o comercio, pero que en horario laboral xa o puxo o goberno anterior e a petición da EDE, aquí hai persoas que estaban na directiva da EDE, ampliouse incluso aos sábados, porque así solicitou a EDE, co cal eu creo que está o 100% ou o 99% do tempo do comercio pois xa de balde. Despois, vostedes traen aquí esta proposta, non quero utilizar o término chapuceiro, pero casi, evidentemente, dicindo que os coches que van ter algún tipo de penalización se están as 24 horas, máis de 24 horas ali. Cal é o criterio para isto? É dicir, se están 23 horas e 59 minutos, salen e volven a entrar, volve a contar un día inteiro, non? Cal é o criterio? Canto tempo tiñan que pasar fora? Despois hai unha cousa que a min me molesta moitísimo, que xa o fixeron en outras ocasións, como con tema do concerto de Revólver, decir que é gratuito. Miren, según un informe de tesorería, isto ten un custe para as arcas do Concello aproximadamente de 150.000 euros. 150.000 euros, concelleiro e señor alcalde, que pagan os larinenses do seu peto. Aquí de balde non hai nada. De balde non é unha empresa privada que con bonomía poña a disposición dos larinenses poder abrir. É un parking que comprou o Concello de Lalín para o povo cos cartos dos impostos dos veciños e veciñas de Lalín e que
esta suposta gratuidade que vostedes falan ten unha repercusión nas arcas públicas de 150.000 euros. Tampouco nos din que van pasar cos traballadores e traballadoras do parking neste momento. E é tan chapuceira a cuestión que nós no fondo estamos de acordo porque somos, os pais políticos da decisión de mercar un parking que levaba anos en ruínas, que imos votar abstención cando en pura lógica deberíamos votar a favor porque xa trouxemos a proposta que hai un ano. Pero que é absolutamente chapuceiro tal como plantexan vostedes. Absolutamente chapuceiro. Digo yo con todo o respeto, o mesmo respeto que tivo vostede na exposición, concelleiro. Eu creo que as cousas se poden facer mellor. E, sobre todo, a min, a propaganda política a entendo. Todos temos exercido en algún momento propaganda política. Pero eu pídolles, por favor, que deixen de decir que as cuestións públicas son de balde, que son gratuitas, que isto ten unha repercusión de 150.000 euros que pagan os larinenses cos seus impostos. Que lle digan á xente cales son os criterios. Eu, outro día, no coche, en unha entrevista de radio, o señor alcalde dicía que probablemente que esta era a proposta, pero que iban ter que modificar a ver como iba a cuestión. É dicir, é dunha improvisación tal, un tema tan importante, que resulta ata curioso. Por iso digo que é chapuceiro. As cousas podense facer moitísimo mellor e, sen dúbida, nós íbamos estar de acordo. Porque, insisto, concelleiro, vostede a mellor non o lembra, somos os pais políticos de que exista un parking público desas dimensións en este momento na LIN, que costou 3 millóns de euros, que se pagaron con remanentes no seu momento, e que se chegou a negociar 450.000 euros menos do que pretendía o goberno. Gracias. Turno para o Partido Popular. Pablo Areán ten a palabra. 3 minutos, Pablo. Bueno, está claro que cada un corta a folla do bacalao como lle parece, por onde lle parece, pareceme correcto, ademais. A nosa proposta trata de xerar, unha vez que funcione toda a ordenanza que queremos aplicar, a que traemos hoxe aquí, de 292 prazas novas gratuitas, 73 de aboados, que as que se añaden as plazas que se incrementaron no Manuel Rivero, no entorno dos xulgados, que son un bo número. Cando empecen as rúas a funcionar unha vez rematadas as obras, incrementaránse esas plazas. Temos as do campo da Feira Vello, temos o entorno do pabellón Vello, do Larín Arena. Temos un número cada vez crecente de plazas de aparcamento que penso que van a axudar bastante a cidadanía, que é o que nos interesa neste sentido. Solo faltaría que unha promesa electoral nosa, un compromiso noso cos veciños, que o fagamos cando a vostedes lles ven ben. Farémolo cando a nós nos ven ben. Nós tiñamos o plan, como lles expliquei antes, de coordinalo coa digitalización do aparcamiento, do parking. Esta digitalización, como ben saben, insisto, polos temas burocráticos de tempos, disponibilidade de materiales, retrásase. Non podemos esperar máis porque a situación económica da inflación, que non é de hai 2 anos, é unha situación de agora, vai aumentando. As obras nas rúas rematarán, virán outras, efectivamente, pero, bueno, é unha circunstancia máis do que hai. Non nos estamos ceñindo a que hai unha calle por eso abro. Eso é un argumento. Todos os momentos hai unha obra para en ese sentido. Sí, efectivamente, Alba, queremos reducir a plaza de aboados ao 20%, o que está expresado na ordenanza. Ese é un dos puntos da ordenanza. Necesitamos reducir ese 20% como máximo. Vale. Existirá a pillería de xente que queira aproveitar o beneficio? Sí, perfecto, existirá. Que van a marchar a traballar e rotan o parking? É o que queremos, que se movan e que roten ese aparcamento para que o número de persoas que circulan por ese aparcamento sexa o máximo posible. Que van a traballar fora e veñen a dormir, non hai ningún problema, é o que queremos. Queremos que se mova o parking, que genere moitas máis posibilidades, moito máis movimento para o beneficio de todos os veciños. Eso é precisamente o que queremos. Que ven algún pillo que quera aproveitarse, que pillerías neste país, pois parece que somos bastantes expertos. Veremos no seu momento se hai que tomar alguna medida, veremos como se sucede, como sucederá e demais. Verémolo. Sí que é verdad que como se pasen un minuto van a ter que pagar os 20 euros. Se se pasan outras 24 horas van a ter que pagar outros 20 euros. É dicir, a medida disuasoria vai en aumento. Que queren, frente a un aboado que ten a posibilidade de deixar o coche aparcado todo o tempo que queira, como lle dé a gana, a unha persona que vai a deixar o coche as 24 horas, que ten o riesgo de saltarse esas 24 horas e acabar pagando... Pero ahora estás cobrando 54.000.
Gracias, Pablo. Terminou o teu tempo. Francisco Vilariño ten a palabra. Madre de Dios. Vamos a ver. Bueno, que vostedes falen de balde do parking cando os ralilenses nos costou a súa nefasta xestión máis de 1 millón de euros o Calí desfixeron e como tiñan aquelo pois é de gracia, non? Eu de verdade lle digo unha cousa, non? Xa vostede admite nas súas palabras, supoño que como resultado da súa novatada ou da súa capacidade ou incapacidade, que o que lle comenta o compañeiro, non? Que vostedes van cumprir as promesas electorais cando non nos conveñan, non cando nos conveñan a nós, senón cando vos conveñan a vos. Estás admitindo, de facto, que facedes isto cando está remontando o mandato e única e exclusivamente por unha cuestión de rentabilidade electoral. Dixéchelo ti, non eu, textualmente. E mira, cómproche parte da túa argumentación que é, obviamente, contradictoria co que facedes despois, que hai moito sitio onde estacionar en Lalín. E ese é un gran argumento que eu aquí estou cansado de dicir para que, obviamente, se apliquen políticas de humanización e peatonalización no noso concello, cousa que vos votades sistemáticamente en contra. Pero, como ti dís, efectivamente, hai moitos sitios onde estacionar no noso concello e con isto se abre. Mire, non é unha política disuasoria, é unha política recaudatoria, vale? O dos 20 euros. Había outras fórmulas que, desde logo, non pasan por aí. Decir que, vale, ora a culpa de que se suministran as cousas... Ora, de verdade, ora, antes era o goberno anterior a culpa de todo. E ora a excusa de todos os seus males é que os suministros chegan tarde. E vostedes estaban coa digitalización e non fixeron antes. Pero, claro, despois se lle foi o subconsciente e admitiu que o fai por unha cuestión de tacticismo electoral. E mire, o parking vostedes non nos den ningunha lección. Vostedes fixeron unha auténtica chapuza, cobraron, despois tiveron que pechar. A día de hoxe sería, pois, non sei, pois sería un mausoleo ali que serían ferros e pouco máis, se non fora polo anterior goberno. E, desde logo, insisto, eu creo que máis alá da picaresca que vostede alude, penso que o que terán que facer é de darlle unha volta aos abonados. Gracias, Paco. Turno para Alba Forno. Bueno, eu a verdade é que non acabo de entender en que medida mellora esta proposta o comercio de Lalín, porque realmente é que xa é gratuito un horario comercial, incluindo os fines de semana. Bueno, cando falo de fines de semana falo dos sábados, que son comerciais. Co cal, calquer veciño ou veciña ou persoas de outras localidades que veñan a mercar a Lalín poden estacionar sin máis problema no centro do pobo e facer as súas compras sin pagar ningún só euro. Entonces, a nivel comercial non vexo en que se poidan beneficiar. Despois, cando fala das obras das rúas, non somos nós os que falamos de que sexa necesario. É o seu informe de necesidade. O informe de necesidade, a maior parte do informe de necesidade que se traslada hoxe, fala das obras da Rúa da Montefaro, da Maruja Gutiérrez e incluso da Rúa Areal, co cal son vostedes os que están poñendo eso enriba da mesa. E, por outra banda, di que queren reducir abonados. Eu non sei se fixaron as contas. Cantos abonados teñen agora mesmo? Cal é a porcentaxe que queren reducir? E, sobre todo, que tipo de abonados son os que hai agora mesmo? Que tipo de persoas son as que aparcan aí, que teñen abonos agora mesmo? Porque se son abonados que a xente, por exemplo, das aldeas ou de preto, que veñen aquí ao centro para desenrolar a súa actividade laboral e unha vez rematada a súa actividade laboral voltan para as súas aldeas e vivendas, claro, entre pagar 30 euros e non pagar nada, o lóxico é que deixen o abono. No, pero o que
digo, se a maior parte son eso, o lógico é que nos quedemos sin ningún. Pero bueno, en fin, falando do parking, o que dixo Paco, que tampouco nos poden dar moitas leccións nisto e que creemos que a día de hoxe que está funcionando con perfecta normalidade, que unha vez que se puxo en marcha que o seu uso foi aumentando significativamente e pouco máis que decir. Gracias, Alba. Turno para Rafael Cuíña. Señor concelleiro, que eu teño un bo concepto persoal de vostede. Se mo permite, voulle dar unha lección mini lección, vou intentar primeiro de política municipal. As cousas non se fan cando a un goberno lle ven ben. Vostede acaba de decir que ímolo facer cando a nós non nos ven ben. As cousas fanse cando lle convén ao pobo. Métase eso nos miolos. As cousas fanse cando lle ven ben ao pobo, non cando a nós nos ven ben. Traicionallo o subconsciente. Brillante é recuperar un parking o primeiro ano de mandato como se fixo no ano 15-16 cando leva pechado. Eu cando entrei ali a primeira vez, a verdad que o nivel de demolición e de degradación que tiña, eso era absolutamente lamentable. Tomouse a decisión de mercalo para o pobo de Lalín, concelleiro. É unha decisión que eu tive que negociar con outros grupos políticos que dende o primeiro minuto viron claro tamén que evidentemente era bo para o pobo de Lalín. E non é a cuestión de que nos intenten dar leccións. Eu creo que a xente ten tan claro o que pasou con esta cuestión que, miren, eu o que lle recomendo é que faga vostede. Esta é unha frase que eu creo que o señor Crespo non diría na vida, porque xa ten callo. Faga vostede o que lle convén ao pobo. Ao pobo convéñalle seguramente hai un ano, hai dous, ter este parking gratuito. De feito, trouxemos nós aquí a proposta. Pero non nos veña a decir aquí que cando ao goberno, de xeito prepotente, nos ven ben. Espero que non volva a cometer este erro na vida política. E aínda que é evidente que o seu subconsciente pensa eso, e estou convencido que a maior parte do Grupo Partido Popular é o que pensa, que cando a vostedes pensan que lles convén ben, fagan as cousas polos veciños e veciñas de Lalín. Fagan as cousas polos veciños e veciñas de Lalín e non por intereses electorais bastardos, que para eso estamos algúns en política, señor concelleiro. E disculpe a lección que eu non me dedico a dar leccións a ninguén, pero é casi unha recomendación. A metedura de zoca do seu subconsciente hoxe é unha das maiores en este mandato, de calquera concelleiro. Traballe polo ben dos veciños. Fágame caso. Traballe polo ben dos veciños, nada máis. Moitas gracias. Como o que querría decir non se dá dito en 3 minutos, vou non facer dunha maneira telegráfica. Espero que Primeiro, vou facer unha proposta, unha emenda, para cambiar o erro do nombre do parking, que obviamente non é parking Aldea Grande, senón Europa, por lo tanto votaremos primeiro a emenda. Segundo, telegráficamente, 194 abonados hai a día de hoxe, 376 plazas totales. Os abonados están pagando 54.000 euros a día de hoxe, están pagando. Obviamente van baixar os abonados, claro que sí, Paco, como non van baixar? Pero é que eu quero que baixe, porque quero que haxa rotación, é que xusto eu que queremos, que baixen os abonados e que haxa rotación. O gallá baixarán todos. Eu estaría encantado de que quedaran 0 abonados e que o Concello lle costara 54.000 euros máis, porque sería o servicio que queremos prestar. Non vai a ocurrir, pero unha parte sí é importante que baixe. Segundo, queremos que este cheo, eu que quero que o parking este cheo. Quero que este cheo o parking, quero que este cheo o campo da feira, quero que este cheo o que fixemos provisional debaixo dos xulgados e o que se fixo provisional no Manuel Rivero. Quero que estén cheos. Por que? Para que se os coches van aos parkings, deixan libres as rúas. Queremos as rúas libres. Por que? A mentalización que queremos facer para a humanización. É necesario, por lo tanto, eu considero un paso necesario e hasta se me apuras, pois pedagóxico, que a xente se acostumbre a ir aos parkings, que se teñen cartos, se pagan por eles non van. Eu vin cando o parking era moi barato, e a xente daba voltas e voltas para aparcar e iba a aparcar o Quinto Pino antes de non pagar un 20 céntimos de euro. Por lo tanto, aquí conocémonos todos e sabemos como vai. Por lo tanto, o parking vámoslo a mecanizar totalmente.
mecanizarase, tiña que estar mecanizado, non é posible, mecanizarase probablemente a final de ano, principio do que ven. E nós queremoslo poñer desde xa porque queremos cumprir o compromiso electoral. Señor Cuña, deixemos de ser hipócritas. As cousas fanse cando lle convén ao povo. Sí, iso queda moi ben na literatura. Cada grupo político fai as cousas cando lle convén. E deixemos de ser hipócritas. O PSOE fai as cousas cando lle convén, e o PP fai as cousas cando lle convén, e o Compromiso fai as cousas cando lle convén. E dicir o contrario é mentir. Por lo tanto, sí que o facemos cando nos convén políticamente. Sí, señor, é un compromiso electoral noso e facémolo. Que lle convén ao pueblo? Por suposto, porque puruñamos no programa electoral. A min gustaríame velo feito ao primeiro do mandato. Non foi posible. Por lo tanto, pois, a min gustaríame facelo ao primeiro do mandato. Non foi posible, facémolo agora ao final, pero facémolo. E claro, a min gustaríame facelo todo mecanizado. Con respecto ao personal, tamén lle quero puntualizar. O persoal xa vai no plan de consolidación. Se usted ve o plan de consolidación do Concello, vai. Por lo tanto, o persoal non vai á calle. O persoal estará no parking hasta que este, pero cando este totalmente mecanizado, irá a fazer outras cousas. Irá a facer outras cousas. Mecanización, os traballadores... Bueno, o importante de todo isto é que imos preparar o cotarro para que a xente vaya collendo conciencia de que hai que humanizar a almendra central de la LIN e que, polo tanto, temos o parking da feira, ese parking, e se cobras, aquí non utiliza ninguén, sabédelo. Aquí se cobras non utiliza ninguén, entón é mellor que este cheo, porque polo menos quitaremos os chismes da casa, da calle. E logo que hai unha cousa que é evidente, e é que agora mesmo eu creo que con eses parkings todos hai bastante sitio para aparcar. E xunto cas calles é a forma de ir mentalizando a xente para que as rúas sexan máis para os peatós. Que aí querémolo todos. Sí. Eu dicía vostede que eu dixen na radio que habería que modificar algo. Probablemente, porque cando empeza... Mira, nós poñámoslo gratuito. Que ocorre? Dicir que non é gratuito. Non metémoslle o de 24 horas, que é como fora gratuito, por culpa de que non sea un cementerio de coche, que non se metan ali un coche, un tío que se lle sobra na casa, mete ali o coche. A ver, agora mesmo, estuvémoslo mirando, agora mesmo, ti podes, agora mesmo, mentres este sin mecanizar, e sea manual, por así decirlo, ti podes entrar o coche 24 horas, sales... e volves te meter ao cabo dun minuto. Pero cando este mecanizado a final de ano, vamos poñer un período para que ti non poidas facer eso. Entón, ao mellor, poñeremoslle pactado cos comerciantes, pois 1 hora, 2, 5, 6 ou 12. Sí, claro, sin duda, xo reconozco. Non, que non, porque agora, mentre non este mecanizado, Rafa, non podemos. Cando este mecanizado todas as matrículas, vai a todo digitalizado, sí, agora teñen que facer os empleados que temos ali a mao. Entón, vai haber erros, sin duda. A ver, que onde estás tratando xa de chegar a Marte para digitalizar o parking tanto de datos? Mira, vai con cargo aos mar. Non demos antes, se non tiñámoslo feito, non demos antes. Pace, como concelleira da Hacienda, no ano 20... Non, veña, xa está. Non, porque me preguntou unha aclaración, Rafa, por favor. A ver, eu creo que a sintonía... A ver, a sintonía que estamos tendo... o líder da oposición a máis eu creo que é boa para este povo. E iso é farmo a parte, vale? E vostedes a vosa razón de que no parking fixestes unha boa labor comprando, sin duda, nadie lo pode negar, e nós temos o que queremos que agora a mentalidade da xente do noso povo é que é, Rafa, e ti sábelo perfectamente. Entón, eu sei cando por 20 céntimos daban voltas e voltas e iban a aparcar alá o quinto pino, e diste, pero é posible que por 20 céntimos, pero somos así. Como? Alba, é todo máis complexo do que parece. Vamos a votar. Primeiro votamos a emenda, espera, como lle teño que dar aquí? Sí, primeiro votamos a emenda. A emenda é que o erro que temos aquí de parking, o nombre de Aldea Grande que é Parking Europa. Votamos a emenda, votemos, por favor. Volvo a atascar isto. Sí, primeira emenda. Volve a atascar isto, Dios mío. Non se dá mirado eso. Sí, digo, pero que voten todos no momento de finalizar. Eu creo que non está mostrando aí, pero está votando. Non vota, non. Sí, pero espera, votaron todos? Sí. Votamos todos, por non marca. Doulle a detener votación, ben. Que imos votar, perdón?
E vamos votar a emenda, pero non vai o carcharro. Bulse para volver a panel. Oye, dillo aos cataláns que supónse que son xente seria. Por de Segovia. E logo porque falaban catalán. No, pero... Ese é anterior. Segunda votación. Se parece que a segunda votación hai que votala. Señor secretario, podemos votar manualmente? Venga, mire, por favor, chame aos cataláns de Segovia e dígalles que isto o poñen ao día ou senón mentre está en garantía, que o sinto moito. Ben, non. Vamos votar a mão alzada, eu creo que todo o pleno. Votos en contra. Estamos falando da emenda. Votamos a emenda en primeiro lugar. Votos en contra da emenda? A oposición? Abstencións? Non hai? A favor? O Goberno? Segunda votación. Votos en contra? A oposición? Votade. Estamos votando, Román. Votos tes que votar? Non. Hai que votar. Hai que empate técnico, hai que repetir a votación. Votos en contra da emenda? A oposición? Abstencións? Non hai. A favor? O resto queda aprobada por a emenda polo voto de calidade do alcalde, como dice a normativa. Vamos ca votación do punto. Votos en contra? Non existen. Abstencións? Bloque Nacionalista Galego, Partido Socialista e Compromiso. Abstéñense. A favor? O Grupo de Goberno. 10 votos. Queda aprobado por maioría. Imos co punto... vamos a ver, moción do Grupo de Goberno relativa... Imos o punto 5, perdón. Expediente de adquisición directa dun inmueble denominado Casa Don Álvaro. Ten a palabra a concelleira de Urbanismo para explicalo. Ten a palabra Raquel Lorenzo. Bos días a todos. Ben, a Casa Don Álvaro é hoxe por hoxe o edificio máis atractivo dende o punto de vista urbanístico, patrimonial e incluso de situación dos que hai no casco urbano. Hai algún outro edificio na Lalín, como podría ser o Cine Vello, que tamén, ou o seu entorno, que podría tamén valorarse, pero, bueno, creo que a categoría da Casa de Don Álvaro é incuestionable. Miren, os grandes concellos a nivel galego, a nivel nacional, pois teñen no seu haber algún dos edificios máis importantes e senlleiros dos seus cascos urbanos. E non só por un tema patrimonial, senón por un tema de accesibilidade, incluso de dar servicio aos veciños, e tamén, como non, de protección e posta en valor dos seus atractivos. Por poñerlle dous exemplos, un a nivel nacional, este ano o Cocido presentouse na Casa da Panadería en Madrid, que é un dos edificios máis bonitos e singulares da capital. Inicialmente era unha casa privada, e despois comprou o Concello de Madrid e serve de oficina de turismo e de sede do Concello para algúns actos importantes. E no caso, por exemplo, de Galicia, en Pontevedra, sin ir máis lonxe, tamén están a mellorar o seu patrimonio. E no casco antigo véñense a invertir 1,2 millóns de euros na Casa dos Churrochaos. Entonces, a operación que hoxe lle traemos a este pleno é simplemente a de poñer a disposición dos veciños de Lalín, creo que a casa máis importante, bonita e singular do casco urbano. A casa que miles de lalinenses viron como referente ao longo dos últimos 100 anos e que agora pasará a ser de todos. Vostedes saben como a nós que ou era ahora ou se algún dos compradores que estaba interesado nesta casa, pois despois sería imposible facerse con ela. É unha operación asumible para as contas municipais e, ademais, é moi rendible. Se tivésemos que facernos cun edificio desta prestancia e na ubicación onde está, pois, dende logo, non chegarían os cartos que se estarían invertindo agora mesmo na que vamos a comprar. Nada máis. Gracias, Raquel. Turno para Francisco Vilariño. Ben, bueno, hai un concello, estivo ben,
o repaso que fixos da xeografía do Estado español. Hai un concello que se chama Madrid, hai un concello que se chama Pontevedra e hai un concello que se chama Lalín, que gastou sobre 15 millóns nunha casa consistorial, que na que estamos agora mesmo, precisamente o daquelas coa argumentación de que non se iba, de que iba permitir non ter que seguir pagando alugueres e que iba a albergar absolutamente todo, porque iba reunir todos os requisitos para calquer demanda de instalación municipal. Entón, pois vemos como xa ese argumento cambiou sustancialmente. Eu non digo que non sexa unha casa interesante, eu aí non penso entrar. Agora, nós como BNG non vemos prioritario en ningún momento coas necesidades que teñen os nosos veciños e veciñas, coa que todo o mundo en termos económicos di que se avecina dunha crisis tremenda, pois que neste momento se gasten estas cantidades inxentes de cartos. Que quero dicir con isto? 650.000 euros por parte do Concello de Lalín, pero despois unha cantidade que nin vostedes saben, volvemos a cometer o erro, volven a cometer o erro de sempre, que é mercar algo sin saber o que custa despois a súa rehabilitación, que se está falando entre 1 e 2 millóns de euros. Imaginadevos que isto se vaya a 2,5 millóns de euros ao final, que auténtica barbaridade, é o que é o importante. Para que? Para que? Entón, eu creo que vostedes están exactamente igual como fixeron con outras compras, non? Que había que compralas, porque senón as iba a comprar un particular, e despois, claro, non se sabía se gastaron cantidades inxentes e despois non se sabía que uso darlle, e despois o problema, que igual o máis doado é mercalas, pero o máis difícil é mantelas no sentido de persoal, de actividades, usos, etcétera, etcétera. E non sei eso, como BNG é o que non vemos en ningún momento, non? Por lo tanto, nós, non imos apoiar esta compra, entendemos que esos 2 millóns como mínimo que se van invertir nesta casa son totalmente injustificables, terían moitísimas finalidades desde o punto de vista dun goberno do BNG onde gastalo sin ser aí, insisto, e penso que vostedes fan unha compra, e vostede admitiuno, non? Que é unha oportunidade agora, porque se non se perde, que fan unha compra apresurados porque non a faga un particular, por non perder a ocasión, pero sin ter en absoluto claro o proxecto, porque se se van gastar 2 millóns para quedarse ali dúas cousas que vostedes nos dixeron e que eu non quero dicir porque foi en xunta de voceiros por si se cambia a opinión, eu creo que evidentemente non xustifica nin compensa un investimento de tal cuantía. Gracias, Paco. O soe quen defende isto. Román Santalla ten a palabra. Sí, ten a palabra. No. A todas e a todos. Nós vamos a absternos, vou tentar xustificar a nosa posición. Nós podemos compartir, desde logo, que a casa de Don Álvaro é unha casa emblemática, unha casa bonita, unha casa que non cabe a menor dúbida que pode ser un edificio público. Non cabe a menor dúbida e, de feito, nós, os socialistas, o temos comentado en algunhas ocasións. Pero, señora concelleira, o que nós votamos de menos para poderlle votar a favor é o da xeografía está ben, o da explicación tamén, o que outros concellos teñen casas en termos parecidos tamén está ben, para nós esa xustificación non fai falta, pero sí que nos gustaría coñecer cales son as súas ideas en canto ao de destino da casa de Don Álvaro.
porque nós sí que é verdad que temos algunhas ideas que podemos aportar. Temos un mundo cultural moi importante en Lalín, un mundo diverso, un mundo artístico, creo que do mellorciño de Galicia, e posiblemente eso deberá ser, baixo o noso punto de vista, o seu destino. E, por outro lado, en termos económicos, sí que é verdad que en estes momentos o Concello de Lalín goza de un orzamento e uns remanentes moi importantes, pero sí que é verdade que seguramente nos adentramos en uns tempos incluso máis complicados dos que agora mesmo xa son bastante complicados. E me gustou moito a xustificación que facía o señor concelleiro en canto a que é unha xustificación que fala da guerra de Ucrania, fala de inflación, fala dun montón de cuestións que ustedes moitas veces incluso en boca do señor Avelino por negaba todo eso. Diz, non, esa falta de política, esa non sei que. Bueno, pois esa xustificación seguramente a compartimos. Pero volvendo ao tema, volvendo ao argumento, vostede tampouco complementa o orzamento. O orzamento, sí, da compra da casa, pero efectivamente, eso agora hai que reformalo e hai que poñelo en condicións e estou convencido que Paco Vilariño se quedou corto nos 2 millóns de euros. Nos vamos por encima e eso seguramente vai ter a ter que dispoñer dun orzamento seguramente preto dos 2,5 millóns de euros que, lóxicamente, tampouco vostede aquí o dixo, habría que ter algún tipo de acordo ca Consellería da Xunta encargada do tema, porque, senón, desde logo, na situación en que estamos, pois meterse nestes berenjenales tendo tantas outras prioridades que falaremos logo delas, pois sí que nos parece que non é o momento. Gracias, Román. Turno para compromiso. Teresa Varela, ten a palabra. Bos días a todos e a todos. Sí, eu xa vou empezar xustificando o noso voto, que vai ser a abstención, porque sí que estamos de acordo que a adquisición dun ben de valor histórico ou artístico, que está situado nun sitio singular, pero debo dicir que se esta compra estaba protexida por o testamento da propietaria, pois tampouco había tanta premura en facela, porque firmaron un compromiso a 4 meses para efectualo en escritura pública e facer elevación, co cual ese compromiso podía ser maior e non é o momento de facer este tipo de inversións, porque desgraciadamente hoxe na prensa vemos, concretamente no Faro de Vigo, que hai máis familias que demandan axuda para alimentos. Entón, nese sentido, pois non se ve justificada esa premura na adquisición, salvo no que falamos, que xa empezamos co ano electoral, entonces, por ese motivo, ven esta premura na adquisición. É certo que o anterior alcalde, Rafa, xa estuvera en negociacións para esa adquisición, porque é un ben de interés público que está protegido. Tamén nos levábamos no programa electoral a adquirir o cine, polo que decía Raquel, que tamén é outra propiedade que sería interesante, pero cada cousa ten o seu momento e este non é a situación económica ideal. A min faime gracia escoitar certas cousas, porque se agora facemos unha compra a 4 anualidades, é dicir, hai unhas eleccións a un ano, entón xa lle estamos deixando deberes ao goberno que salga das urnas, é dicir, deixámoslle xa 3 anualidades a maiores, é dicir, ese é un custe máis da súa falta de xestión á hora de unha entrega de un posible cambio de goberno. Por que digo un custe máis? Porque a súa falta de xestión levos para poder acometer determinados investimentos a coller un crédito con eses custos para os lalinenses. Entonces, a min faime gracia porque chegan tarde a todos os lados para cumplir as prometas, porque o parking resulta que o compran agora, non teñen a digitalización, pero ímola poñer a funcionar para cumplir a promesa electoral. E tamén me sorprendeu que
vamos a peatonalizar. Eu quero saber a ver como lle van a xustificar aos electores que van a peatonalizar a Almendra cando na súa anterior a súa prioridade era sacar a Cancela, co cual sí que teñen para todos os gustos. Sí que decimos que vai cofinanciar esta inversión de restauración outra administración. Aquí perdemos sempre a perspectiva. Son cartos públicos e temos unha responsabilidade de xestión de cartos públicos. Entonces, dá igual que non cofinancie, se o custe é elevado. Entonces, hai que ter un estudio de custes como foi tamén unha valoración da casa para poder mercala. Entonces, estaría ben que houbera unha previsión deses custes e tendo en conta o incremento que tivo. Como a todo, eu creo que se tería que analizar o retorno da inversión, que tamén me falta neste expediente, é dicir, ti faz unha inversión e todo o mundo miramos o retorno que se ten. Non hai no expediente tampouco unha definición de que se vai a destinar esta casa, que tamén sería moi acaído traelo, é dicir, ter unha previsión do que imos facer con ela. E non é só adquirir unha cousa e que outra administración nos confinancie e arranxemos. Despois tamén hai que manter esta casa e dotala de persoal e certas cousas que tamén supoñen máis custes. Entón, se tuveramos a previsión de a que se vai destinar, saberíamos os custes a maiores. E para esta intervención primeira, nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, Teresa. Ten a palabra Raquel Lorenzo, concelleira de Urbanismo, 3 minutos. Miren, primeiro de todo, as necesidades básicas deste Concello e de todos os veciños están cubertas, e vostedes saben. Desde o principio deste mandato, dicirlles que medrou exponencialmente a dotación económica que dedicamos aos servicios sociais e incluso no último orzamento, no ano 2022, os cartos que se dedicaban a atender as necesidades básicas e das familias incrementáronse nun 50% con respecto a fai 3 anos. Con elo, eu creo que queda demostrado que o argumento de que non é o momento de invertir neste proxecto cae polo seu propio peso. E vai haber necesidades a maiores, somos conscientes delo. Sexan vostedes conscientes de que este goberno está priorizando as necesidades dos veciños e con este investimento non se ve comprometida a realización de todos os esforzos que sexan necesarios para cubrilos. Como decía Teresa, vostedes tamén no anterior mandato intentaron comprar o vello cine Balado. Non sei por que ao final non se concretou esa compra, pero tamén tiñan esa idea na cabeza. Eu creo que todas as cousas teñen o seu momento. E na casa de Don Álvaro o momento que para comprala é este, non vai haber outro. E Lalín e os lalinenses teñen neste momento unha oportunidade única de facerse con este patrimonio que é un dos máis importantes que podemos ter no casco urbano. Incluso un edificio de referencia que vai a quedar para os nosos netos e para os nosos bisnetos. Señor Santalla, teñan claro que ao tempo de que traballamos para comprar este edificio tamén traballamos en buscar a financiación. Apuntarlles que, eu supoño que xa o saben, que estamos traballando coa Xunta de Galicia para que a operación de rehabilitación lle saia o mellor posible a todos os laninenses. Entón, eu creo que deben darlle un marxe a este investimento e apoiar a compra porque, ao final, é un regalo que llevamos facer ás vindeiras xeracións. Pola miña parte, nada máis. Moitas gracias, Raquel, moitas gracias. Turno para Paco Vilariño. Bueno, se os termos de gastar 2,5 millóns que vai ser un agasallo para as novas xeracións, supoño que se referirá ao Partido Popular como novas xeracións, porque, desde logo, para os veciños e veciñas de Lalín, creo que dista moitísimo dun agasallo. Mire, seguimos no mesmo debate, que é un debate bastante triste, que é mercamos este edificio, non decimos para que, non decimos cuantías, non decimos finalidades, non decimos canto vai poñer a outra administración, que efectivamente vimos ao conselleiro co alcalde ali correndo as cortinas do
da casa esta, pero outros efectos, os veciños e veciñas de Lalín, pois serán coñecedores de que este Concello quere gastar aí esta cantidade de cartos, pero non sabe para que. Eu, mercar, insisto, e esta idea forza para o BNG na súa intención de voto, que mercar por mercar, para nós é un error terrible. Si fora, o cine balado, eu igual me equivoco, eu non son coñecedor de que nos quixéramos mercalo. Outra cousa que nos programas electorais, no do BNG iba iso, pero iba cun proxecto, cunha finalidade, cun coste, etcétera, etcétera, etcétera. Por lo menos no caso do BNG. No voso caso é o contrario, imos mercar isto porque nos parece un edificio bonito, bueno, unha casa bonita, a que non, eso non é debatible, pero realmente imos gastar 2,5 millóns en algo que non sabemos para qué, en algo que despois vai ter un custo terrible de mantemento. Home, pero é que é verdade, é que hoxe en día que o Concello de Lalín, despois de gastar o que gastou nesta casa consistorial, siga mercando propiedades, é que eu de verdade que non me entra na cabeza. E despois, claro, xa aproveito aí, porque, bueno, Tere aproveitou, entón eu tamén vou copiar de Tere, para remitirme ao anterior punto. Vostede dixo que estaban facendo, digo yo, alcalde, unha política pedagóxica para o tema da patronalización, o que están facendo unha política demagóxica, porque, desde logo, non afán porque non lle sae da santísima gaña, non por outra cuestión, porque o estacionamento en Lalín sobra onde facer. Gracias, Paco. Turno para Román Santalla. Señora concelleira, nunca se gasta o suficiente en servicios públicos, desgraciadamente. As necesidades son moitas e hoxe mesmo podíamos ler nun xornal de que as necesidades están aumentando. Por lo tanto, nese tema eu tamén creo que hai que ser prudentes, porque hai seguro, e vostede tamén pode conocer, hombre, mellor conocerá a tenente de alcalde, pero nós conocemos perfectamente que hai necesidades e moitas no noso Concello. Por lo tanto, en ese aspecto, o investimento sempre é pouco. Hombre, lóxicamente, nós sí que apostaríamos por gastar máis aí. Non lle quepa vostede a menor dúbida que meter en esta casa que lle reconozco que é emblemática e é digna de un Concello, pero ás veces tamén hai que, efectivamente, ver o momento e, sobre todo, como lle dicía antes, a xustificación, que é o que vostede lle falta tamén en esta moción. Non hai xustificación do orzamento final, que nos calculamos que van a ser 2,5 millóns de euros, non hai previsibilidade de cofinanciación por algunha outra consellería, e, sobre todo, o máis importante, que vostede nos adentrou en absoluto no que quere facer con este edificio. E nós xa lle demos algunha idea onde podía destinarse. Lóxicamente, tamén queda ben, é dicir, un edificio que, digo, queda céntrico, queda ben, me quero referir a iso. Pois, por exemplo, para dinamizar bastante máis o turismo en Lalín. Pode ser outra das ferramentas nas que se pode traballar. Pero, para terminar, que eu creo que isto tampouco ten moito máis debate, podería dicir, señora concelleira, benvidos ao público, benvidos a que ustedes tamén consideren pois a política do público, pero nós insistimos o gastar por gastar, porque sabemos que o señor Crespo ten outras ideas para seguir gastando en Lalín. Eu creo que esa non é a verdadeira política, inda que afortunadamente estemos gozando en términos orzamentarios de unha política de expansión económica frente ás políticas que vostede fixeron cando gobernou o Partido Popular a nivel de España. Pero o que lle quero dicir, para finalizar, nós o público considerámoslo de outra maneira. Consideramos, pois, como usted decía antes, os servicios sociais,
a sanidade, que falaremos dela, fai moito falta falar en Lalín, e, sobre todo, a educación. Moitas gracias, Román Santalla. Ten a palabra Teresa Varela. Eu quero empezar dicindo que, como tamén reiterou Santalla, que os servicios sociais nunca están suficientemente dotados. E iso non é nada bo. Entón, cando a prensa nos está avisando xa deste incremento de familias que o demandan, que non están cobertos nunca ao 100%, pois ven a reforzar a teoría de que o mellor non é o momento desa adquisición. Eu creo que as administracións públicas tamén deben ser un exemplo de cara ao actuar que teñen que ter os particulares. Entón, sería un exemplo que neste momento non facer adquisición sería un exemplo de contención que eu creo que é moi acaído neste momento de crisis que se nos aveciña e que todos estamos perfectamente informados. Son formas distintas de facer política. Nós sí que levábamos tamén o programa electoral a adquisición, como ben dixo Raquel, do cine Balado, pero non todo o que se leva no programa electoral se dá executado. Eu creo que tamén hai que xustificar as cousas que non se dan executado e, ao mellor, aínda que ti naquel momento non había crise, estábamos nunha época de bonanza, estábamos con un incremento e todo o demais, pois era moi acaído facer este tipo de adquisición e, pois, ao mellor, tamén habría que decir, pois, non é o momento de facer este tipo de investimento, entonces ten que quedar para outro momento. E esta compra estaba protexida, é dicir, e pudose protexer máis nese compromiso de adquisición. Reitero a falta de previsión do uso, que sí que é moi importante sabelo, do custe do arranxo e do retorno económico das inversións que sempre se analizan en calquera memoria económica que se faga ou que se precie. E falas de un agasallo ás novas xeracións. Os agasallos son gratuitos. Este agasallo é un agasallo envenenado porque leva uns custes tanto na adquisición como no mantemento como en todo as obras que hai que facer e na explotación, co cual de agasallo nada, porque aquí de gratuidade non hai nada. Grazas. Moitas gracias, Teresa. Remato eu ou rematas ti ou como? Eu creo que é mellor que remate eu, xa está, para vamos dando mismo voltas ás cousas e non vale a pena. Eu creo que a defensa que fixo a concelleira é boa e a respeto a comparta. Telegráficamente, porque 3 minutos non se dá dito nada. Eu teño claro que a política, aínda que está moi mal vista, é a arte de facer posible aquilo que é necesario. Cada un que o tome como queira. A demagoxia inherente á política, o Bloque é o que máis demagoxia fixo neste punto, sin duda. Gobernar, señor Vilariño, é tomar decisións. Ás veces acértase e ás veces non se acerta. Pero gobernar é tomar decisións. O que non fai nada non se equivoca nunca. Entón está perfecto, pero non evoluciona o povo para nada. Cando tomas decisións, ás veces acertas e ás veces erras. Cando erras, mala suerte, pero se acertas máis que erras, eu xo considero positivo. Eu creo que hai decisións acertadas, e esta para min é unha decisión acertada, senón non a levaríamos a cabo. Bueno, e cada un que pense o que pensa. De onde saca vostede? Porque intentan colarlle unha vez máis a matraca a xente de que vai costar 2,5 millóns. É totalmente mentira. E ao final dos ovos hanse velas cascas e dentro de pouco terá un proxecto feito a Consellería e verás o que costa. A casa estuvemos a vende, o que máis costa é o tellado, e o tellado vale perfectamente porque foi reformado hai pouco. Por lo tanto, ao non ter que tocar o tellado, outra cousa é, se se quere facer ali un hotel con Encanto ou calquera historia, que eso costaría 1 millonada, probablemente os 2,5 millóns. Isto non vai costar nin a mitad do que ustedes din e vai non pagar a Xunta de Galicia. E mira unha cousa, mellor que a Xunta de Galicia invirta na Linca noutro sitio. Digo eu, como egoístamente, non? Creo. Por lo tanto, que pretenden? Que iso está mellor en Mugardos, ou en Santiago, ou en Vigo? Eu prefiro que este na Lin. Nos quedamos comprometidos a comprar a casa en 650.000 euros, e a Xunta quedou comprometida a arreglala. Estamos preparando un convenio entre a Xunta e nós. Por lo tanto, os lalinenses, os galegos, vai costar o que meta a Xunta, pero os lalinenses vai costar só esa parte proporcional. É mellor que metan na Lin que metan noutro sitio. Por lo tanto, é absolutamente mentira, e demostrarémolo, que coste 2,5 millóns. Absolutamente mentira. Nin a mitad de eso que di vostede. Nin a mitad. Nin a mitad. E xa se verá, claro. Señor Vilariño, vostede, cando
se volven a ganar vostedes, pois pode ser concelleiro de turismo, se lle deixo ao señor Cuña, que eu quera, e seguro que é o primeiro que saca ali unha foto poñéndose ali pierna sobre pierna encima do porco, ali como un rato na cima dun queixo, seguro, e dirá, esta casa é fantástica. Porque xo fixo coa escaleira que acaba de criticar o consistorial e cando os de Samsung viñeron, eu non aproveitei nada deso, pero vostede sí que aproveitou. Altura de miras, señores, altura de miras. Teresa, no testamento non hai nada que diga que iso tiña que ser para o Concello. A señora propietaria díxolle a don Álvaro, o notario, díxolle, gustaríame que isto fora para o Concello se posible. Eu só vos podo asegurar que se non a compramos, neste momento a casa estaba comprado por un particular. E hasta aí podo falar, porque non podo mencionar conversas internas. Estaba comprada por un particular, vale? E gracias a que eles querían fuera para o Concello, amarrámola. Eu creo que é un ben por la lín, como dixo Begoña, como dixo, perdóname polos nombres, como dixo Raquel, é que eu atrevo a comer os nombres. Como dixo Raquel, no, que lle cambio os nombres, sobre todo as mulleres, os homes tamén, pero as mulleres cambio os nombres. É unha desgracia que algún día ainda me vai dar un disgusto. Pero bueno, bromas aparte, é un defeuto que teño. Non, porque é un defeuto que teño, sabe o meu equipo, e non lle parece mal, porque a paz chamolle fe, a fe chamolle pade. Bueno, cousas destas. Un que vai pa vello. Bromas aparte, vamos a votalo e moitas grazas. Paco, a que che gustou o do rato na cima dun queixo? Sí, claro. Bueno, pero vostede a que me entendeu perfectamente. Eu antes de comprar esa casa falei con Román e dixen, señor Román, nós compramos a casa se a Consellería de Cultura arregla, se non a compramos, non te engaño, porque nós non temos folle para darlle isto. Ben, vamos ter que votar a mão, perdonade, vamos votar o resto do pleno a mão porque este cacharro... No, pero non colle. Vamos votar a mão alzada todo ao pleno. Mira, por favor, fai unha xestión con eles que veñan aquí a revisar para o próximo pleno. Ben, votamos entón, votos en contra, falta o señor Pilariño, espera un segundo, de ir ao baño. Porque dixo que votaba en contra, entón, hai que esperar por ele. Se estuvera, xa non esperábamos. Como queiras. A ver, Paco, estamos esperando polo teu voto en contra. No, Paco, que non... Temos un problema que... Vamos votar a mão alzada todo o resto do pleno xa. Votos en contra, Paco Pilariño, abstencións, compromiso e máis o PSOE, a favor, o grupo do Goberno, queda aprobado por maioría. Aquí non fai falta a segunda votación. Vamos co punto seguinte, que é moción do grupo do Goberno relativa á solicitud de concentración parcelar na parroquia de Cristimil. Ten a palabra o concelleiro do Rural, Abelino Souto. Moi bons días a todos. Hoxe traemos esta moción despois de facer un traballo durante meses. Este traballo, pois, como saben, neste momento hai 3 zonas en Lalín, que son Galegos, Goiás, Xaxán, A Veiga e Cristimil, que estaban solicitando un proceso de concentración parcelaria. No caso de Galegos, Goiás, Xaxán e A Veiga non houve ninguna discrepancia, pero non foi así pois no caso de Cristimil, e, bueno, pois apareceron unhas firmas de xente que estaba a favor e de xente que estaba en contra. Ante esas firmas, eu mesmo saquei un listado dos propietarios e veciños de dita parroquia e fun casa por casa coñecendo pois o parecer de cada veciño e cada un pois expuxo se estaba a favor ou en contra da parcelaria. Unha vez feita ese traballo, comunicouse a Xunta de Galicia e, posteriormente, pois a Xunta de Galicia contratou unha empresa externa para facer tamén aquel traballo que xa había feito eu para garantizar. E co cal, unha empresa externa pois tamén fixo unha enquisa casa por casa e propietario por propietario para coñecer
a súa opinión. Desas dúas enquisas, obtúvose que unha ampla maioría estaba a favor da concentración parcelaria e que había un grupo de veciños e de propietarios que non estaban a favor desta concentración. Por se non fora suficiente estas dúas enquisas, fíxose unha reunión, convocouse unha reunión a que asistiu o propio alcalde no centro social, e ali públicamente todos os veciños, e foise tomando lista, deron a súa opinión de se estaban a favor ou en contra. Tidos estes resultados, dámonos de conta que principalmente a xente que estaba en contra da concentración parcelaria era a do lugar de Gundufe. O cal, analizando, tiña unha explicación. O lugar de Gundufe, a diferencia do que poida ser Quintá ou San Xurxo, ten parcelas grandes, hai parcelas incluso con superiores ás 10 hectáreas, queda nunha esquina da parroquia. E tanto é así que algún propietario de Gundufe dicía: non, eu non quero parcelaria, pero bueno, se me ven alá en Quintá ou por alá, que teño fincas que non dou entrado, perfecto, pero aquí á beira da casa non a quero, que teño parcelas grandes. Co cal, dámonos de conta que o problema estaba principalmente nunha zona da parroquia, e no resto da parroquia, salvo 2 propietarios, que todos querían a parcelaria. Tendo isto en conta, daqui sale esta nosa proposta, que xa lle transmitimos á Xunta, e que é a voluntade dos veciños, e é que se leva a cabo ese proceso de concentración parcelaria no lugar de Cristimil, pero na parroquia de Cristimil, pero excluindo o lugar de Gundufe, como xa teñen feito noutras concentracións parcelarias. E esta é a nosa proposta, que é o sentir mayoritario dos veciños, e é o que hoxe traemos aquí a pleno e que ademais sometemos a votación. Moitas gracias, Abelino. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra Francisco Vilariño. Sí, bueno, eu, como sabe que me gustou que dixo, só dicirlle dúas cousas. Lembrarle que no anterior mandato na casa que agora vai costar esa millonada, de xeito gratuito, o anterior goberno puxemos en todo baixo durante máis dun ano ali publicidade en termos de turismo de Lalín, vale? Por lo tanto, non descubriron a pólvora e nós fixemos ali un... Bueno, pois... Eu non entendo. Bueno, e desde logo tamén lle digo unha cousa, se o BNG obviamente está gobernando dentro dun ano, asegúrelle algo, que non lle imos pasar a pala por encima desa casa, vale? Igual que non lle pasamos a pala a este consistorio, claro, faltaría máis, sacaremos todo o rendimento que demos, e creo que o da casa consistorial que vostede aludiu puse un claro exemplo diso. Mire, respecto da moción, a ver, está guai, joder, está guai. Queren os veciños unha concentración. Por vos sodes así campeóns e ya dades, joder, pedides, entendes, e tal. Pero está ben. No, Paco, no, perdón. Non lle explicache a reunión. Sí. E nós... Hai unha parte que non a quere, estaban... Unha parte da parroquia estaba fastidiando a concentración do resto. E así contentámolos a todos. Exacto. Entón, queren, vostedes están nese plan de... Eu, de verdade, eu fago un chamamento a todo o pobo de Lalín que veña polo Concello masivamente a pedir o que lle dé a gaña, porque vostedes daqui al municipais van dar todo e máis. Todo e máis. E, pois, obviamente, a costa do deprimento do interés xeral. E, claro, e falan de concentracións, o único que van facer é solicitar un paripé. Claro, isto si collo argumento hostia bendita. Bueno, pois do concelleiro... Bueno, como se chame? Abelino Souto. No, de Pablo. De Pablo, e digo que é un brindis ao sol, porque vostedes gobernan a Xunta e para que traen isto aquí e non o xestionan directamente e non sei que, non, digo, pois, é un brindis... Claro, me escarallo de risa co tema, non? E perdón a expresión. Porque, claro, a realidade das concentracións parcelarias é a seguinte, é que
das que se teñen aberto e que cando se rematen as concentracións non vai haber unha súa explotación. Entón, pero de que estamos falando? Realmente vostedes nos queren facer tragar con isto. Non vamos votar a favor. Pero mire, lle digo a situación, que trouxemos unha moción no mes de setembro do ano pasado sobre a situación das concentracións no noso Concello. Temos registrado no Parlamento Galego iniciativas e a ver o que o Partido Popular e a Xunta di ao respecto sobre as concentracións. Pero mire, dos 13 procesos de concentracións iniciados, na súa totalidade, só se completaron 5 no noso Concello. Só se completaron 5. Meixome, Montecampelo, Monte Ercedoira, Santiso e Senín. E no caso de Losón e Vilatuxe, ambas coa fase de acordo aprobadas, pero sen adxudicación dos títulos, os propietarios arrastran a demora que impresentable de máis de 20 anos. Vale, isto é a situación. Podemos enumerar casos como a concentración de Filgueira, aprobada no 83, Montecastro no 81 e Montebaixo no 90, que as deixaron caducar por parte da Xunta como un claro exemplo de desidia política. E ao mesmo tempo atópanse sen avances na súa tramitación as de Cercio, que se iniciou ni máis ni menos que no 86, foi reanudada hai 3 anos, a de Noceda, Bendoiro, Anzo, Madrién e Musto, que se iniciou no 2001, retomada no 2009 e parada desde aquelas. E resumindo en datos globais, atopámonos que as concentracións que temos sen rematar no noso Concello suman un total, deixando as que caducaron, suman un total de 3.227 propietarios e abrangue 26.250 parcelas. Esta é a situación das concentracións parcelarias en Lalín. Pedimos outra máis? Pedímola, pero de verdad, con estes datos, alguén se cree que... Gracias, Paco. Queda para a segunda intervención. Por parte do PSOE, quen vai intervir? Ten a palabra Mariluz. Vale, bo día a todos e todas. O primeiro que quero saber e que me gustaría é saber por que ven o pleno, porque xa foi publicado, esta concentración acaba de ser publicada no DOGA do 8 de xullo, vai salir a exposición pública o 8 de agosto. Na moción, se viñera como primeiro punto excluir Gondufe, ainda se podía entender, pero o primeiro punto é solicitar a concentración e xa se está publicando. Non sei se é para presumir de que estivestes traballando moito. Nos apoiaremos esta moción, calquera posibilidade de mellora para o noso rural e os nosos gandeiros, benvida sexa, pero non acabamos de entender por que Gondulfe non, inda que eles non queiran. Moitas veces hai lugares que non queren porque só o lugar de Cristimil, todo o que está incluído dentro do DOGA, que sí que está incluindo Gondufe, son 456 hectáreas. É unha concentración pequena. Se xa excluímos Gondufe, ainda nos quedamos en menos. De 7 lugares pasamos a 6. Outra pregunta que teño, porque non se plantexou facer ao mesmo tempo que Cristimil a concentración en Anseán e en Gresande, xa que son 3 parroquias moi imbricadas entre eles e a mellora sería moi considerable. É moi funcional, e unha pregunta maiores que se ve no estudio previo que foi publicado é se entrarían esas carballeiras. Non teño nin idea, preguntades, non hai resposta. Na concentración de Vilatuxe si entraron, na concentración de Oleiros que están facendo no Concello de Silleda non. Gustaríame saber que vai pasar. E plantexámosvos unha posibilidade, que é esperade ou que a Xunta espere a ter todos os cartos para facer todo de corrido. Que non pase como está pasando nas outras concentracións que se están eternizando. Solo como detalle comentar noutras comunidades autónomas. Desde que se empezan a abrir as pistas hasta que se entregan as fincas todo o proceso de obra, non pode durar máis de unha colleita. Desde que se recolle, por exemplo, millo, pasa un ano, o ano seguinte xa se pode plantar outra vez millo nas fincas novas. Se isto non pasa, os gandeiros e os agricultores teñen que ser indemnizados co beneficio do ano seguinte. E non se convirte nun proceso sangrante e eterno, como está pasando aquí. Hai 5 concentracións en marcha actualmente,
abertas no 86, no 2000, no 2001 e no 2008, 6.393 hectáreas do Concello bloqueadas, que son un 19,7% da superficie de Lalín. A de Vilatuxe, que por obvio é a que máis coñezo, foi publicada no DOGA o 11 do 10 do 2001, vai facer 21 anos. Fixéronse os traballos de investigación entre 2004 e 2005, a clasificación de terras entre setembro e outubro do 2005. Os vocais da Xunta Local, que eran 4, xa morreron 2, queda a metade solo. Hai un acordo de concentración aprobado do 2013, publicado en xullo, e a posesión entregouse no 2014. Seguimos sin títulos de propiedade. Estes datos todos trouxenos en agosto do ano pasado. Seguimos igual. E moi ben, podemos traballar as fincas, pero non se poden incluir no banco de terras e, como se demostrou en agosto do ano pasado, non se poden facer obras nin nada nesas fincas, porque non hai os títulos. Alguén comentou outro día que se entregarán os títulos antes de final de ano. Teño aquí como testigos a Raquel e o señor alcalde, que fai 7 anos en maio, unha persona da Xunta dixo diante de toda a parroquia de Vilatuxe, que foi a esa reunión, que ese ano, en setiembre, estarían os títulos de propiedade entregados. Ese ano fai 7. Non teño por que creerme que se van entregar os títulos este ano, e a maiores, inda que se entreguen, non teño que dar as gracias a ninguén. Como mínimo, leva 7 anos de retraso desde que o dixo unha persona da Xunta, en parte encargada dese tema. A de Losón leva desde o 2000 parada. Xa non vou falar tampouco do resto. De todos modos, imos aprobar esta nova concentración, porque calquera mellora para unificar terras e para facilitar accesos estará apoiada por nós. Simplemente lle desexamos moita sorte e paciencia. Moita paciencia se se fai como no resto das reestructuracións parcelarias que se están levando a cabo neste Concello. Nada máis. Moitas gracias. Compromiso. Ten a palabra Fernando Vilariño. Esa palabra. Bueno, bo día a todos. Polo que están dicindo os compañeiros, con toda a razón, que benvidas sean as concentracións parcelarias, se é verdade así para concentrar as terras, que era por o que tiña que ser. Todas as terras, pero o que non é admisible casi que... Perdón. Que haxa que esperar tantos anos, esperar a que xente que cando solicitou con toda a esperanza de facer algo bo, e contaba de que iba a ser un beneficio para o rural, cando algúns xa están perdendo as esperanzas de que iso sea así. Xa non falemos dos que a xente que falaba moi ben da concentración parcelaria, é claro que é boa, pero xa falleceron. A ver se os fillos reciben eso que os pais solicitaron. Despois tamén o que é moi importante de que as concentracións debían ser en todos os sitios igual, con as mesmas condicións, sin excluir terras, como se está facendo. Eu creo que se lle chama, se a palabra concentración é concentrar e agrupar terras, pois tiña que ser en todos os lados igual, como foi, bueno, por exemplo, nós temos o exemplo de Santiso, Méixome, que aí foi unha concentración que nos gustou a casi todos e nos convenceu a casi todos. Outra cousa é xa outras concentracións nas que temos agora en proceso, de que xa non é igual, xa non é unha concentración ao 100% de terras. Despois tamén outra cousa que Abelino estaba presente, que nos dixo o concelleiro do rural, o conselleiro do rural, do medio rural, prometeunos que dixo que no pabellón da ED, no polígono, dixo non se iniciarán máis concentracións mentre non se terminen a maioría das que están en proceso. Eso dixo palabras de Abelino, está de testigo.
cousa que seguimos empezando, seguimos iniciando outras concentracións, cando as que levan 20 anos, o único que nos están creando é, ás veces, está encrespar os veciños uns contra os outros, porque isto está mal acondicionado, non se pode traballar, algúns incluso abandonan trozos de fincas porque non se prestan para traballar. Iso é como ir tirar un coche que vai co freno de mão tirado varios kilómetros, uns metros indo aguanta, pero se vai kilómetros queimaríase. A nós estamos queimando totalmente isto no rural, porque notase moitísimo, é dicir, non son tan rentables as terras, ten outros costes, en definitiva, de que é moi importante que se terminen que están. 2 décadas pareceme moito para terminar un proceso de concentración parcelaria. Gracias, Fernando. Turno para Belino Souto, 3 minutos. Ben, señor Vilariño, vou empezar por vostede. Creo que, con todo respeto, as mocións están bastante mellor comparado con aquelas que vostedes instaban a si mesmos a facer cousas. Co cal creo que ven bastante a acordo a moción, por non recordar algunhas nas que vostedes instaban a si mesmos a facer cousas. Logo tamén dicirlle que desde que estou en política se está aquí para solucionar os problemas aos veciños. A veces pódese e a veces non se pode, pero sempre que se poida, pois é o que se tenta e, sobre todo, pois mirando neste caso tamén polo interés xeral, porque tanto teñen de dereito uns veciños como outros. Despois, respecto ao que decía Mariluz e máis Fernando, eu estou totalmente de acordo, en parte, co que expoñedes os dous. Eu creo que as concentracións parcelarias son unha ferramenta única para a movilización, para a gran movilización de terreno. Creo que é un proceso extraordinario para concentrar o noso rural, pero que evidentemente que se tiña que executar dunha forma máis áxil e que seguramente en moitos casos se teria que mellorar como se está planteado. Ben, é certo que coa nova lei xa mellorou moito e ninguna das concentracións que temos actualmente no noso Concello son todas da lei antigua antes da modificación. Pero eu estou de acordo en que a parcelaria é a mellor ferramenta para mobilizar terra, para concentrar terra, pero que necesita de máis recursos e que necesita de mellorarse. Dito isto, creo que sempre que se abre unha concentración parcelaria, pois que é un acerto e creo que é algo que nos beneficia e recursos que se destinan no noso Concello. Por exemplo, actualmente estamos falando xa máis de 18 millóns de euros que están nas concentracións parcelarias do noso Concello. Con respecto ao que comentan das parcelarias actuais, eu, como xa me daba idea que iba a salir hoxe a debate no estado que estaban as concentracións parcelarias, pois solicitei un informe á Xunta de Galicia de todas as concentracións parcelarias. Claro, si era coñecedor, pero, como digo, Avelino, quedanche 25 segundos. Como decía, respecto ás parcelarias, depende dos recursos que teñan. Como pode ser neste caso en Vilatuxe, que hasta o 22 de maio se estuveron cambiando os títulos de propiedade e agora xa entregarán os títulos definitivos, e así é o caso tamén da parcelaria de Losón, que a finais de ano, principios do 23, como moi tarde, pois entregarán os recursos. E nas outras parcelarias tamén están traballando, incluso na de Madriñán. Moitas gracias, Avelino. Turno para Paco Vilariño. Bueno, a mí se me di algunha moción que presentei que me instaba a min, pois doulle a razón, pero se non, gustaríame que retirara eso, porque eu creo que nunca fixen tal cousa, vale? Segundo, a cuestión clave. Aquí o que se necesita é vontade política por parte de quen ten a capacidade de leválo adiante, que é a Xunta de Galicia, única e exclusivamente. É moi doado decretar,
decretamos concentracións onde nos dé a gaña, o problema despois é executalas. E para executalas hai que ter vontade política, e esa vontade política, obviamente, ten que ir forzosamente ligada a un orzamento e a uns prazos, vale? Cousa que, desde logo, en la LIN, insisto, creo que din uns datos que falan por si só, que temos 3.227 propietarios afectados nas distintas concentracións, e sabe vostede que son datos porque son públicos da Xunta, que non estou mentindo, que eu escollín da página da Xunta, e afecta a 26.250 parcelas, ni máis ni menos. Isto é a situación que temos en la LIN remontándonos a 20 anos para atrás. Home, eu creo que algo de autocrítica podían vostedes decir, home, pois sí, pois na Consellería de Medio Rural, pois sí, pois abriron concentracións con moita alegría, pero despois deixaronas aí, non? Eu creo que, bueno, calquer veciño penso que lle é unha tomadura de pelo estar 20 anos agardando polos títulos definitivos, non? E, efectivamente, a lei de concentración é unha lei que se pode hasta decir que é excesivamente democrática, no sentido de que tes moitos procesos para poder alegar. É moi garantista, non? Por decirlo así, e alonga no prazo, pero que, en todo caso, eu creo que iso non é excusa. E, pois, di vostede, é que, claro, que os veciños teñen dereito. Hombre, faltaría máis, nos vamos votar a favor. O problema é que teñen todo o dereito como todos os anteriores que eu estou dicindo. Exactamente o mesmo. O problema é que o único que vostedes van facer é un brindis ao sol. Van a aprobar aquí esta moción, porque supoño que, non sei, Pablo igual non pode ir a Xunta ali a facer un dos seus grandes expedientes e xestionar como el sabe ali como ninguén as cousas, e que xa, entendes, isto se faga nun mes, pero quitando ese tema, pois, hombre, as cousas pois están ben. Agora vostedes lle din aos veciños, mira, nos levámoslo a pleno e xa depois vai pa Xunta e despois, claro, e depois vostedes pensan, en 20 anos xa gobernarán outros ou quen este dentro de 20 anos que se como marrón, non? Pero explotación seguro onde van facerse, poucas van quedar, se van quedar algunha é moi... Moitas gracias, Paco. Turno para Mariluz. Mira, que gustaríame saber, a verdade que non trouxen o dato, cantas explotacións estaban activas no 2001, por exemplo, na parroquia de Vilatuxe, cantas están agora. Unha concentración de 21 anos bloquea totalmente unha parroquia 21 anos, que é unha burrada de anos. Sí, porque a xente non se plantexa moitas veces un futuro cando non sabe se vas ter uns títulos de propiedade para poder facer un establo ou non. 18 millóns de euros gastados. Canto se vai revertir despois deste parón de 20 anos na maioría das explotacións de por aquí? E porque entreguen os títulos agora, non teño que darlle as gracias a ninguén. Non hai nada do que alegrarse. Desde o 14 están as fincas entregadas. Fai 7 anos que están as fincas entregadas. Si, están as fincas entregadas, digo xa data. As fincas entregadas en posesión desde o 27 de xaneiro do 2014. Imos apoiar unha moción para pedir unha reestructuración parcelaria que xa está publicada no DOGA. Non o entendo. Nos apoiamos igual. Nada máis. Se non entendes e apoiades igual, que non entendes son eu. Apoio porque os veciños teñen dereito... Para ti. Vale. Ten a palabra Miguel Medela. Hola, bons días a todos e a todas. Bueno, pois aquí hai varias cuestións. Hai unha cuestión que non entendemos porque ven esta solicitud aquí a pleno, xa cando vostede mesmo di que lle pideu un informe de como estaban as parcelarias a medio rural. Cando lle pideu ese informe tamén xa lle pudo mandar isto e xa non tiña que vir a pleno, porque claro. Despois tamén dixo que sobre o tema da aldea de Gondufe, que a mesma Xunta mandou unha empresa para falar cos veciños. Bueno, é que non entendo moi ben porque ven isto aquí a pleno. Non o acabo de entender ben. Unha non tiña por que vir e outra, cantos máis días tardemos, peor é, non? Para solicitarlo á Xunta. Nós tamén
Nós, Rafa Cuiña máis eu, pediramos a Consellería, a Ángeles estaba daquela, cando pedimos no ano 18, fomos, pois, para levamos todas as parcelarias, a situación de todas as parcelarias do Concello de Lalín. Non nos xuntamos con a Consellera, xuntámonos con, naquel momento, o director xeral, que era do Bois, nos dixo que antes de terminar a súa legislación, pois que iba a legislatura, perdón, que iba a estar a maioría das parcelarias xa rematadas, e que non avanzaron ninguna. Pouco avanzaron, algunhas das que hai aquí, pouco avanzaron. Hai, agora mesmo, hai 10 parroquias en proceso de parcelaria, en proceso agora mesmo, que iso é un atraso total para calquera, é máis, se queres facer unha nova incorporación é un problemilla, é un problema gordo, polo tema das fincas, se queres facer unha nave nunha finca, bueno, todo eso, non? O sea que, ademais de, xa lle digo, do tempo que está tardando en vir esta moción aquí, que xa podía ter solicitado a Consellería, non entendemos o porqué, non? Despois, hai 10 parroquias, agora van a entrar 5 máis. Estamos falando de 15 parroquias en proceso de parcelaria, dúas moi avanzadas como é a de Losón e a de Vilatuxe, pero ainda non temos os títulos. Fai 2 anos e pico que dixeron que nos iban dar os títulos, pero ainda non temos nada. Pois nada, isto é. Moitas gracias. Abelino, termina. Ben, eu, enganchando co que dicía o señor Medela, e tamén lle respondo a Mailuz, cando tomaron posesión desde o ano 2014, era un pouco polo que decía o señor Vilariño, claro, pero é que hasta maio deste ano houve xente que puñeron data límite que estuvo presentando recursos. Entón, se non se entregou os títulos hasta o día de hoxe, foi porque a Xunta ainda está resolvendo recursos de propiedade, por exemplo, na concentración parcelaria de Vilatuxe, e o mismo pasa ca de Losón, que aínda houve, pois a finales do ano pasado, veciños e veciñas que presentaron recursos contra as parcelas e incluso houve algúns recursos para asumir parcelas que non foran adxudicadas e que eran da súa propiedade. Ese é o motivo, non é que estuveran paradas a concentración desde aquelas hasta a hora que retomaron que iban dar os títulos de propiedade. Non, foi porque a xente estuvo presentando recursos e estiveron resolvendo esos recursos. Que eso influe moito nunha parcelaria, porque temos o caso contrario das de Cercio, que se imos á verdade, hai que ver cando se retomou a parcelaria, non cando se decretou. Se vamos á realidade de cando se decretou a parcelaria de Cercio, vemos como é unha parcelaria que está indo moi áxil porque prácticamente non ten ningún recursos. E iso influe moito nas parcelarias. Eu, xa para ir rematando, creo que non é o mismo que eu poida facer como concelleiro delegado unha solicitude que vai cun acordo plenario do Concello de Lalín. Creo que unha diferencia sustancial é bastante importante. E xa remato dicíndolle a Mariluz que eu creo que, dígame vostede, porque desde o ano 2001 deronse licencias na parroquia de Vilatuxe para facer explotacións, si se deron, e xa lle demostrei un día, si se deron, está dicindo o señor Medela que se deron licencias, e dígame vostede cantas explotacións cerraron ou decidiron que non iban a seguir por estar nun proceso de concentración parcelaria. Sabe perfectamente que hai moitos detonantes e moitos motivos polos que cerran explotacións, pero en ningún caso é por estar nun proceso de concentración parcelaria. Moitas gracias. As concentracións son o que son. Entre tela e non tela, eu prefiro tela. É un proceso larguísimo, insoportable. Levo toda a vida protestando por eso, na medida das miñas posibilidades. Por favor, Mariluz, anda, non digas o que non debes decir. Eso aquí. Digo que non digas o que non sabe. Non. Como dice eso aquí? En todo Galicia. Fora de Galicia, vale. Vale. En Dinamarca andan ben, verdad? As concentracións en Dinamarca andan ben. A ver, por favor, mira, eu creo que a coherencia é algo que é necesario en política. Estamos falando de Galicia. As concentracións que se me di que se fan en Santander, non sei como se fan en Santander. Nin Cantabria, perdón, que é mesmo. Nin Navarra, sí, pero
Sí, pero vostede o que non ten idea é que Navarra ten tanta pasta por ser unha diputación foral que está o facendo desde a foral, teñen tanta pasta que non saben o que facer con ela, cousa que non ocorre nas outras autonomías. Por lo tanto, a ver, un pouco de rigor a hora de querer criticar as cousas. Eu que lles digo é que a concentracións parcelarias teñen dificultades, pero entre telas e non telas, eu prefiro. Eu levo loitando duramente para que decretaran a de Cristimil, para decretaran a de Galegos, e a de Goiás, a Veiga e Xaxán. Levo protestado o que vostedes nin se imaginan, vale? E se agora xa están, que xa saíron na prensa, xa estou un pouco máis tranquilo. Vale? Por lo tanto, sabendo que as concentracións duran moito tempo e teñen moitos hándicaps, é mellor eso que ter como está agora mesmo. Por lo tanto, bueno, no seu momento teñen que saber vostedes, porque ao mellor vostedes como son moi novos, non saben deso. A concentración parcelaria cando empezou en Galicia, o primeiro sitio que viñeron foi a Lalín. O primeiro sitio de Galicia viñeron a Lalín. E veu o plantel de extensión agraria, que xa non saben o que era, pero era, o mellor Santalla conoceo, veu o primeiro plantel de extensión agraria aquí, e veu falar co Concello. E sabe que lle dixo o Concello? O Concello de Lalín pasou olímpicamente das concentracións. Quer foran facer a súa casa, así llos petaron. Palabras de Rico Lenza, morto xa. Quer foran facer a súa casa, xuntáronse un grupo de concelleiros, era a época de Franco, xuntaron un grupo de concelleiros, xeron que as concentracións que foran facer a súa casa, que aquí non facían falta. Obviamente, os señores que non eran da Xunta, senón que eran do Irida, foron a Silleda, e en Silleda si as quixeron. E xa ven a diferencia. Silleda está toda concentrada, e Lalín non. Por un error político municipal. Porque o primeiro sitio da comarca viñeron a Lalín. E como os mandaron a paseo, foron a Silleda. Os de Silleda colleron o guante e si queremos concentracións. E xa están facendo reconcentracións de concentracións. Vale? Por isto, iso é algo que foi culpa nosa, dos de Lalín. Nosa, exclusivamente nosa. Senón Lalín estaría todo concentrado, o primeiro sitio de Galicia concentrado. E iso quero que o sepan e que quede registrado neste audio, neste vídeo que estamos falando. Porque eu seino de boa tinta. E tamén o sei con nombres que, obviamente, están fallecidos todos e non quero mencionalos. Vale? E claro, o problema foi que se lle toda concentrada e nós non. E daquela sí que se facía máis rápido que agora. Había menos recursos e menos historias. Ben, vamos a votalo. Nós o que queremos é quitar a Gondufe de aí, porque se con Gondufe iba a haber un Cristo na parroquia e non se iba a facer, e se o quitamos, pois non, en teoría, vai todo mel sobre hojuelas. Vamos a votar a mão alzada para non andar con esta historia. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Non hai. A favor? Apróbase por unanimidade, señor secretario. Imos co punto 7, moción de compromiso por Galicia, solicitando a comparecencia do señor alcalde para dar conta da situación da sanidade pública en Lalín, da ampliación do polígono Lalín 2000 e da análisis da débeda do Concello. Ten a palabra para a súa defensa o señor Cuña. Ten a palabra. Moitas gracias. Bueno, pois esta é unha petición que eu entendo que bastante lóxica, porque eu creo que hai unha evidente falta de información en cuestións que son absolutamente neurálxicas a día de hoxe para a sociedade de Lalín, e nas que, dende o grupo de compromiso, notamos que hai serias carencias, cando menos informativas, un tanto escurantistas, e o que vemos é bastante propaganda do que se pretende facer, e o que non temos coñecemento é de cuestións concretas nas que se avancen estes puntos. A min, como me gusta, ese que teñen pouca tendencia a aceptar comparecencias, eu trasladolle xa ao señor alcalde as preguntas que lle faría por adiantado, para que teña tempo para preparalas. Non dubido que sexa capaz de facelo, senón todo o contrario, pero xa lles adianto. Miren, sobre o primeiro punto que traslada compromiso, a situación da sanidade pública en Lalín, debido á reiteración de episodios nos que, debido á falta de medios, diversos veciños tiveron distintos problemas, tanto nas cuestións das urgencias como nas ambulancias de atención primaria. Eu creo que é un tema que está, por desgraza, no candelero. Gustaríanos saber, dende a Xunta de Galicia ou dende o Concello de Lalín, todas as negociacións que están facendo en este momento, que previsións hai con respecto a posibles novos medios como ambulancias, que pasa co CIS cando pode estar a disposición dos lalinenses despois de levar, según o convenio, máis de 3 anos retrasados, se hai algún tipo de retraso máis por culpa do aumento dos materiais. Despois, información en canto ao polígono Lalín 2000, que lle importa moito aos empresarios e aos posibles empregados tamén. Que previsión de disponibilidade
de chan industrial imos a ter, que decir, cando, se é certo que se diden de xestur que no ano 25 ou 26, se considera o señor alcalde que hai empresas que poden esperar hasta a esta data, se hai, a día de hoxe, solicitude en xestur de algunha empresa, como se sea a Xunta de Galicia para poder ampliar o polígono, se lle consta empresas que quixeron investir en Lalín ou empresas de Lalín que quixeron ampliar, que xa non van a ampliar porque non poden agardar tanto tempo. Se hai problemas a día de hoxe xa cos veciños pola cuestión das expropiacións para ampliar o polígono Lalín 2000, e se o señor alcalde considera, como consideraba no pasado mandato, que sí tiñan que haber un rexistro de empresas que necesitaban chan industrial para poder facer fronte a darlle a estas empresas. E se estamos chegando tarde, precisamente, a moitas posibilidades tamén cos fondos Next Generation, debido a que no seu momento a Xunta de Galicia, apoiado polo Partido Popular de Lalín, non deu para adiante a posibilidade de expropiar no polígono, ampliar o polígono Lalín 2000. E en canto ao análise da débeda, moi rapidamente, por que vostedes non negociaron unha hipoteca con tipos fixos, vendo que está pasando, acaban de aumentar os tipos o Banco Central Europeo, estamos vendo como a Reserva Federal Americana leva 3 aumentos xa de tipos de interés e vai repercutir en todo. Por que non contan aos lalinenses canto se va a pagar de xuros por este crédito de 6,9 millóns de euros dende o primeiro ano? Según un informe, por certo, demoledor do Departamento de Intervención, só o primeiro ano xa se van pagar 41.000 euros en xuros do crédito que vostedes piden. Eu xa lles anuncio que non van a ser 40.000 euros, porque debido a que xa subiron os tipos de interés, a cifra, ao ter vostedes negociado mal un tipo de interés variable, Euribor a 12 meses, xa vai subir esa cifra, evidentemente. Hai outra cousa que non entendo. Según un informe de intervención, pódese utilizar o remanente, xa que non hai limitación do gasto neste momento pola suspensión das reglas fiscais, pódese utilizar o remanente para amortizar. Señor Crespo, por que ao día seguinte de dispoñer eses cartos de subvención, perdón, de crédito por parte da banca, por que non se fai a amortización o día seguinte xa para non ter que pagar eses xuros dos que estamos falando? Porque non lle din que na previsión do Departamento de Intervención só en xuros por este crédito son 350.000 euros a día de hoxe, e insisto que debido a que vostedes negociaron mal un tipo de interés variable e non fixo, vai aumentar isto tamén. En canto ao Golmar, a empresa que a xudicataria do Golmar é unha empresa solvente a día de hoxe como para poder facer fronte a esa obra? Vai estar de inicio de curso ou non? Por que esperaron a que houvese unha situación tan dramática como hai en este momento de crise e de guerra tamén co aumento de materiais para sacar este proceso que vostedes exixían no ano 17? Estas son todas as preguntas que nos gustaría que o señor Crespo pudese respostar a todos os vecinos leonenses, porque consideramos neurálxicas en este momento. Moitas gracias. Turno para o señor Vilariño, ten a palabra. Ben, nos vamos a apoiar a comparecencia esta, como apoiamos todas as comparecencias. En todo caso, nada, aquí hai cuestións que se teñen debatido un montón de veces aquí, que por máis que se debatiron aquí non teñen solución, ou noutros casos non teñen explicación por parte deste goberno. O tema da sanidade, bueno, eu creo que vamos debatir xa nunha moción posterior, pero, bueno, se é algo que incluso Benega ten convocado unha concentración para o mes de setembro, porque entendemos que isto xa é unha situación dramática a que padece a nosa veciñanza. O tema do polígono, da ampliación da cuarta fase do polígono Lalín 2000, pois, que vamos dicir, non? Que vamos dicir? Eu acórdome vostedes as cousas que decían daquelas e eu insisto, creo que vostedes pensan que os mandatos de vostedes deben durar 8 anos así, porque vemos como pasa o tempo, estáse xa nos últimos 10 meses do seu goberno, e aquí sigue exactamente igual, sin haber posibilidade de que calquer emprendedor que queira, bueno, pois crear riqueza e postos de traballo, pois teña esa posibilidade. Insisto,
Ogalla se equivoquen os que saben de economía, pero se os que saben de economía non se equivocan, o que ven encima e que Lalín se permita o luxo de non ter chan para que calquera empresa se poda instalar, desde logo, penso que é algo imperdoable, non? E despois, respecto ao tema da débeda, nos xa demos fai poucos días os datos de como estaba a débeda no noso Concello, de como vostedes endebedaron, de como vostedes se negaron, curiosamente, a amortizar cando había cartos, incluso contra o propio criterio de intervención, a débeda, e non sei por que teñen intereses, prefieren ter unha liquidación de 6 millóns, ou sea, 6 millóns sin gastar, e con esos 6 millóns non liquidan o crédito que había no Sabadell para non seguir pagando intereses. Non sei porque ustedes teñen interés en, bueno, se saen os datos de varios bancos, non? De beneficio, creo que decir que son orcenos é quedarme bastante corto, pero claro, se hai administracións que en vez de cancelar os créditos cando non gasta 6 millóns, pois os mantén e iso xenera, evidentemente, máis gasto para a veciñanza de Lalín, pois é difícil de entender, non? E, sobre todo, cando vostedes apostan por unha estrategia de endebedamento frente ao que fixemos outros, que foi sanear as contas. E tamén lle digo unha cousa que cambia sustancialmente e que a xente que nos escoite non a entende seguramente porque hasta nos costa nos entendela, que a gran diferencia entre nós e vostedes a hora de gobernar, bueno, houve dúas, non? Que nós non tiñamos maioría absoluta por un tránsfuga e que nós gobernamos baixo a lei Montoro, non? E iso era imposible casi de xestionar un concello. Vostedes levan 3 anos que poden gastar o que lles dá a real gaña e no que lles dá a real gaña. E nin así son capaces, desde logo, de xestionar os recursos e prefiren, curiosamente, e o que lles fala non se considera parvo e sabe por que, evidentemente, prefiren endebedar ao Concello que, desde logo, facer outras cousas, pero chegar con liquidacións, que xa veremos no mes de abril, cando vexamos a liquidación deste ano, como pode ser tremendamente escandalosa. Eu supoño que iso que lle leva a vostedes a este dispendio de cartos de orquestas, de todo tipo de grupos, orquestas, casas, vamos gastar no que sexa para, obviamente, que a liquidación do vindeiro ano non sexa tan escandalosa e demostre que non temos capacidade ninguna de xestión. Gracias, Paco Vilariño. Por parte do PSOE, quen fala? Román Santalla ten a palabra. Bueno, pois nós tamén vamos a apoiar esta comparecencia. Creo que os puntos dos que se trata son o suficientemente importantes, incluso para que teñamos un debate en consonancia coa importancia dos puntos. Lóxicamente, eu creo que o primeiro, a situación da sanidade en Lalín, que a súa precariedade, eu creo que é un tema que nos debe interesar a todos. A nós, desde logo, non é que nos interese, que estamos francamente preocupados do que está pasando ca sanidade en Lalín. Logo nos plantearemos de novo unha nova moción co tema da ambulancia, pero que é un tema que clama, porque andamos para atrás. Todos sabemos que Lalín incluso chegou a ter 3 ambulancias en algún momento e agora, a duras penas, se dá feito o servizo con tempos que claman ao ceo. E a xente incluso xa se cansa hasta de denuncialo. Pero iría máis alá. O tema da sanidade, nós iríamos máis alá, porque hasta o novo CIS nos preocupa a súa tardanza. Vemos aí o esqueleto permanentemente, vemos que iso non avanza para nada, está aí, parece que ser unha obra en consonancia co que falamos antes das concentracións parcelarias, eternizanse as obras.
Iso, sinceramente, eu creo que é un elemento de preocupación para a nosa veciñanza e, de logo, para os socialistas é un elemento moi grande de preocupación. E que teñamos un debate que esperemos que o alcalde acceda a esta comparecencia no que podamos falar tranquilamente da tecnoloxía, dos servicios, das especialidades que vai a ter o CIS. É dicir, non é de recibo que o CIS non teña un TAC e centros privados teñan un TAC apoiados con fondos públicos. É que iso non é de recibo, polo tanto, eu creo que é moi importante que en este aspecto, e se yo planteo con toda sinceridade, señor alcalde, necesitamos un pacto en la LIN por a sanidade e, sobre todo, por a sanidade pública. Creo que vostede ten que poñerse tamén ao frente unha vez por todas, porque o deterioro é monumental. E con respecto ao polígono industrial, pois eu, sinceramente, volvo ao que se me ocurren outra vez ao tema das concentracións parcelarias, que estamos en termos parecidos, hombre, non con tanta desgracia, as concentracións parcelarias, como dicía a nosa compañeira, de 20, 25, 30 anos, sin ningún tipo de xustificación por non ten lógica, pero o polígono industrial é que teñen que darse vostedes de conta que levan gobernando o noso país toda a vida. Poden botar a culpa ao goberno cuatripartito anterior? Bueno, pois voten ao goberno bipartito de 4 anos, bien, pero é que levan gobernando toda a vida. E orzamento tras orzamento, 1,7 millóns de euros para ampliar o polígono industrial. Pero onde está? Cando empezan? Ese é o que quere saber a veciñanza de Lalín. E xa non digo nada aos empresarios que se teñen que ir de Lalín para outros concellos para poder xestionar as súas empresas. Eu, sinceramente, me parece, volverán ustedes por ano que ven outra vez os orzamentos da Xunta con 1,7 millóns ou máis, para o polígono industrial, pero avances non hai absolutamente nada con respecto a eles. E con respecto, pois, a outra pregunta que se fai, o endebedamento, pois, lóxicamente, nadie está de acordo con el, nadie, eu creo que vexo que a veciñanza clama ao ceo, porque, oye, en fin, se poden gastar os remanentes, se poden facer investimentos incluso con eles, e endeudar o Concello sin ningún tipo de xustificación, pois non parece que teña moita lógica, pero xa nós xa o dicemos por activa e por pasiva, tampouco queremos que aquí se vai a arreglar o tema. E eu lle pediría ao señor Cuíña si ten a ben de engadir en esta moción os reparos de intervención que, bueno, e outros temas que claman ao CEO, non sei se vamos por 2 ou 3 ou 4 millóns de euros, que a intervención está pedindo de que xeito se están gastando eses cartos, está pedindo documentación, lóxicamente, non se queren pillar os dedos, e, sin embargo, pois vemos que a iso non ten, pois, hasta o día de hoxe, ningún tipo de contestación. Por lo tanto, señor Cuíña, se ten a ben, nós lle pediríamos engadir un punto máis sobre este tema. Gracias, Román. Ben, vou a respostar eu esta moción. A ver, eu creo que as comparecencias podense pedir por todo o que lle dé a gana a oposición, faltaría máis. Hasta aí poderíamos discrepar, pero non é do caso. Pero é que ustedes piden comparecencias como a churros todos os días para ternos o goberno entretenidos. E eu entendo, é a labor da oposición, e cada un xoga o partido según lle convén. Uns xogan con máis defensas, cadelanteiros, outros con máis dianteiros, e outros xogan os biorbardos. Pero cada un xoga a partida que lle dá a gana. E ustedes xogan a súa e nós xogamos a nosa. E é legítimo polas dúas partes. Vostedes se pediron a comparecencia de vez en cando por un tema concreto, é lóxico que nos comparecéramos. Pero é que nos las piden todos os días por todo. Hasta se eu creo que unha avioneta pois voa por encima de Lalín e é de color vermello, son capaces de pedir a comparecencia do alcalde. E eu entendo que eu pouco poderei facer de aviación, pero eu entendo. Pero cada un ten as súas responsabilidades, e o Concello ten as súas responsabilidades, e a Xunta ten as súas, e o Estado ten as súas. E nós temos as nosas. E a comparecencia que piden é tan complexa e tan complicada, máis que complexa, é unha cousa tan heteroxénea
que non é normal que pidan a comparecencia por min, porque poden pedir unha comparecencia miña por todos os problemas que hai no Concello de Lalín. E poñen unha retaila, empezan ca ambulancia e terminan ca concentración parcelaria de Vilatuxe e rematan pois co árbolo que quedou ali no Puntiñas o día que houve o tornado. Vale? Poden pedir todo eso. Está no seu dereito. Pero obviamente non é serio. Entón, bueno, eu entendo que ustedes a pidan. Eu obviamente non vou a comparecer. Cando queiran que comparezca, pídanme a comparecencia por algo concreto que eu poida por falar con conocimiento de causa, porque eu non son os Sergas, por lo tanto eu non vou dar distincións de cando vai empezar a funcionar o CIS, porque non o sabería, sería mentira. Quen depende os Sergas, de mí ou da Xunta? Da Xunta, pois entón que eu podo preguntar á Xunta, e o que me digan á Xunta digo eu e chupo o meu marrón. Non, cada pau que aguanta a súa vela. O polígono industrial está pedido a Xestur. Bueno, pois 3/4 do mesmo. E o resto 3/4 do mesmo. Por lo tanto, eu non vou a comparecer por cousas que entendo que a oposición queren facernos desgaste ao goberno, porque, sabe unha cousa? Eu podía preparar esta comparecencia e vostede, señor Culla, sabe que o faría ben se me empleo. Pero eu non quero perder ese tempo porque o teño que fazer en xestión, porque non damos feito. Mire, esta semana comentaba ya un Tapaz, e mal anterior, sabe que o personal entra ás 9 da mañá. 2 días entramos ás 7:30, con 2 técnicos Paz e eu. Onte eu salín daqui ás 10 da noite. Salía Paco e máis Alba. Ás 10 da noite salimos daqui. E así todos os días. Eu non teño máis capacidade. Creo que non vou a ter vacacións, a ver se dou escapado unha semana, se dou, no mes de agosto. Quero dicir que non terei máis capacidade, pero non dou máis. Pero eu dedicolle a isto alma, corazón e vida. Como que eu estou casado co Concello de Lalín. O mellor para desgracia miña, pero eu dedicolle todo o mellor de mí mismo, aínda que moitas cousas me salgan mal. Pero a intención poño ya, e o traballo tamén yo poño. Entón, mire, aquí pídame por 3 cousas, e comparezcolle xa nun minuto dicindo o seguinte. A sanidade, saben vostedes como está? O CIS vai acabar cando vai acabar, en teoría leva 2 meses de retraso, ben o saben, 2 meses de retraso en teoría, a obra leva 2 meses de retraso, a obra, bueno, a ver, a obra, Concho, non leva 3 anos, leva 10, porque nós tiñamos un hospital comarcal. Bueno, ben, a obra leva 2 meses de retraso, acabará cando acabe, eu que quera que acabe canto antes, como comprenderá por razóns obvias. Hai eleccións en maio, vale? É suficiente para que vostede entendeo, que eu vou presionar todo o que poida, vale? Faránme caso ou non? Vou presionar todo o que poida, porque a min gustaríame nas eleccións municipales ter aquilo funcionando, así de sencillo. Non quero ser hipócrita, porque creo que debemos empezar a deixar esa hipocresía dicindo polo ben do povo, polo ben do povo é máis por os intereses políticos legítimos de calquer grupo, punto. Por lo tanto, eu quero que este funcionando para as eleccións. Será posible? Non o sei. Quitaremos máis rendimento político, se funciona, que se non funciona. Bueno, pois xa está. Eso é o mesmo lle digo da ambulancia. Con respecto ao que me di da débeda, mire, a débeda xa o dixen públicamente e desnudeime aquí dicindo pedímola porque senón non podemos adjudicar as obras, pero a miña intención é os remanentes que haxa no ano que ven, fazer o que fixo vostede unha vez por decreto, agarrar e todo o que sea, se temos 6 millóns de remanentes, o mellor deixar 1 millón e os 5 amortizar. Por lo tanto, hai 2 anos de carencia, non se pagan intereses e solamente vamos pagar os intereses do carto que dispoñamos. E como non se vai dispoñer de moito del, non se vai pagar ningún, porque de moito non vamos dispoñer, vostedes sábanos. Pero é que necesitámoslo para a estrutura da adjudicación, e desto sabe Teresa Varela máis que moitos de vós. Entón, claro, como necesitamos, por eso pedimos, sabendo que non o imos utilizar, eu non podo ser máis franco. E por último, pídeme da débeda, sanidade e ampliación do polígono. E a ampliación do polígono xa o dixen. Vostede ten unha empresa que sei que necesita terreo. Está presentada aquí ante min o Chirme. Eu iso xa o tramitei. E teño 3 empresas que necesitan terreno urgente. 3 empresas de Lalín. Embutido Lalinense, a vostedes, e outra que dixeronme que non dixera nada. As outras empresas. Están embutido Lalinense, falei con eles, a Xunta de Galicia exixía o que non debía exixir e agora xa non está exixindo, porque se o exixe non hai suelo industrial, estános comendo Portugal. Estános comendo Portugal. Bueno, Poncho, pero as cousas cambian. As cousas cambian. Porque teoría... Non. Facía non todo Galicia, por favor. Eso facía a Xunta en todo Galicia. Mire, como quedaba ainda algunha parcela no Polígono 2000, dicía que daba algunha parcela. E queda, pero é para outros usos distintos. Sí, perdón. Bueno, de alguna maneira, estimado Rafael, biches que comparecín.
de feito, de dereito non, pero, perdón, sí, de feito comparecín, porque te dixenche a verdad, a mar dixenche desnudo de todo, e ti sábelo, porque ademais constache. Imos que ao segundo turno, Rafael Cuña ten a palabra. Estimado José Crespo, eu considero que tes bastante máis nivel que a resposta que diches con vaguedades de temas tan importantes, bastante máis nivel. Cabronazo. O sea que, mire, primeiro, recoñecer que a Xunta cambiou de criterio é a demostración palpable da utilización política por parte da Xunta de Galicia, refrendada en pleno polo Partido Popular de Lalín, de que non era lóxico un criterio de ter que inscribir as empresas previamente para dar chan industrial. Debido a eso, non temos chan industrial en Lalín a día de hoxe. E só ten culpables políticos. A Xunta de Galicia e o apoio que tivo por parte do Partido Popular de Lalín encabezado por vostede. E vostede sabe perfectamente como a min. O cambio de criterio, benvido sexa, pero está afectando as posibilidades reais en un momento clave do Concello de Lalín. Sí. Despois, que vostede pretenda inaugurar o edificio do CIS firmado por min, eso en política pasa, non pasa nada. Eu firmei en nome do povo de Lalín, do goberno anterior, o edificio do CIS. Vostede inaugurou o viveiro de empresas feito por min. Sí. E a mí ni me invitaron. E tamén fixen pistas que algún me pediu inauguralas el porque llas pediran os veciños e non tive ningún tipo de problema en a súa parroquia. Bueno, este tipo de cousas pasan, pero quero dicir que, hombre, eu creo que o povo de Lalín a día de hoxe hai cousas que tiña que ter bastante máis claras, bastante máis claras. O que parece que está moi reiterado da situación da ambulancia, eu creo que é un tema de, señora Concelleira de Sanidade, tamén yo digo, porque estou convencido que a vostede lle gustaría tamén ter outra ambulancia máis en Lalín, pero un tema de alarma social incluso, non? E eu o que lles pido que den explicacións ante o máximo órgano de representación dos veciños e veciñas de Lalín. O señor Crespo está casado co Concello de Lalín, eu estou casado cos intereses dos veciños e veciñas de Lalín. É un matiz un tanto diferente, respetando que o señor Crespo este casado co Concello de Lalín. Pero, home, eu estou casado co Concello de Lalín, pero non co edificio. Estou casado co Concello de Lalín. De feito, quero lembrar que, de feito, creo que se casou no Concello de Lalín, ademais, en obras, non? Ainda. Si, ainda estaban obras. Pero, por eso digo, en obras ainda. Pero eu creo que, de verdad, este tipo de cuestións democráticas, tamén xa hai anuncio que se teña a posibilidade democrática de volver a ser, de ter a honra de volver a ser alcalde deste pobo, comprométome a aceptar todas e cada unha das comparecencias que se pidan por parte da oposición, porque representamos a veciños. Representamos a veciños. Non nos representamos Fernando Vilariño, Ana, bueno, todos os membros da oposición. Representamos a veciños que nos votaron, a vontades democráticas que queren ter respostas a temas neurálxicos. O Xesús Golmar, está agora en funcionamento ou non? Ou xa pasou a non ser importante? A empresa solvente para facer esa obra? Eu quero que yo diga ao povo de Lalín este tipo de cuestións. Aquí non estou preguntando nada e estou facendo do xeito máis constructivo e afable. Gracias. Perdóname un segundiño. Podíasme permitir unha licencia de suspender o pleno 5 minutos porque están aquí os de Linden, os de Linden, e queren facer unha foto conmigo como é unha cousa, se fora outro punto, pero é unha comparecencia miña, quero estar, entón, se vos parece, 5 minutos reales. Suspéndese o pleno 5 minutos. Abelino, acompáñame ao de Linde.
Moitas gracias. Reanudamos o pleno. Turno agora para Paco Vilariño. Nada, moi breve. Claro, a mí aquí me preocupa da súa intervención dúas cuestións fundamentalmente, non? Que cando vai estar feito o CIS, eu que sei, se fai vostede a pregunta e a resposta, xa leva 2 meses de retraso, pois, bueno, creo que xa é ainda máis preocupante, por lo menos para o BNG, xa estamos máis preocupados do que ainda estábamos, porque, bueno, creo que o CIS, como sempre desde o BNG defendimos, non só ten a urxencia de construción física, non? Sino que, desde logo, de dotalo de especialidades, medios humanos, técnicos, etcétera, etcétera. E, desde logo, claro, cando vostede di que hai que deixar de ser hipócritas e que o quere pa mallo, eu entendo o que quere dicir. Perfectamente. Entendo o que quere dicir, pero, como tamén entendo o que quere dicir, tamén lle digo unha cuestión, que urxe moito máis a xente de Lalín, que o CIS funcione, pero con medios, como digo, e con contido, que a vostedes telo a mallo para rentabilizalo para as eleccións municipais. Iso tamén yo quero dicir eu. Por lo tanto, vostedes deron datas, todas incumpriron sistemáticamente, isto leva un retraso de anos, ahora din que desde que iniciaron leva 2 meses, eu que paso por ali todos os días, pois o único que vexo que a xunta con Lalín ou algo así pon, eso sí, eso non cambia, pero, desde logo, aquilo non avanza e para as municipais eu creo que tampouco vai estar. E, insisto, a mí moito máis alá das eleccións municipais me preocupa ter unha instalacións porque, desde logo, o do Centro de Saúde de Lalín cada día é máis insoportable. E despois, por rematar, cando yo escoitei, pareceume, bueno, xa o dixen na primeira intervención, pero isto é concretado. Se hai 3 empresas en Lalín, que son de Lalín, dixo, non? Nomeu 2, e supoño que haberá algunha máis, interesada en establecerse e que necesita CHAM e que eso xera postos de traballo, me parece terrible que siga Lalín sin ter CHAM para que esas empresas, desde logo, pois podan establecerse no polígono. Terrible. Gracias, Paco. Turno para Román Santalla, ten a palabra. Pois tamén, de forma moi breve, entre outras cousas, porque... Sí. Mira, non lle dedes vos, porque a darlle vos xa lle dou desde aquí. De xeito tamén moi breve, como dicía, porque entre outras cousas nos temos agora mesmo temos unha moción tamén relacionada ca situación sanitaria no Concello de Lalín, e tampouco quero repetir máis no tema. Solo si que quería insistir na importancia deste debate, desta moción en canto aos aspectos do que se trata. Sanidade pública sempre é un tema importante, máis en Lalín. Eu creo que en Lalín estamos nun momento, nese aspecto, moi complicado. No tema do polígono industrial, pois iso non ten lógica nin traza, os anos pasan e non hai trazas de que se termine. E, polo tanto, eu creo que son dos 2 aspectos máis importantes que sí que é verdad que habría que debatir. Por iso, nós lle fixemos a proposta, señor alcalde, de que Lalín necesita un pacto sobre estes 2 temas, en especial sobre o da sanidade. E un pacto significa que é co apoio do Pleno, co apoio de todos os partidos, porque tal como está a situación, penso que só así podemos sacar as cousas para diante un pouco máis en tempo. Se non o CIS, todos sabemos cando vai vir, desde logo, para a selección non vai vir, o polígono industrial volverá a ter un orzamento novo para o ano que ven, pero non se vai ni sequera a empezar, e estes temas, de logo, preocupan moito a xente. Señor Crespo,
Eu teño un colega que ten unha frase que eu creo que lle queda a ustedes, ao seu partido, quedanlle como anillo ao dedo. Ustedes prometen moi ben, pero cumplen moi mal. Hai que reconocerlle que son unha auténtica maquinaria de promesas e unha auténtica maquinaria de promoción do que prometen, non do que fan. Eu non digo que vostede non traballe, nin que non sale daqui ás 10 da noite, pero eu o que lle digo é que ao mellor ten que centrarse nas cousas importantes nas que máis interesan á veciñanza. E estas tres cousas interesan á veciñanza. E eu dicía ao señor Cuíña que tamén todo o tema de reparo de intervención a nós al menos nos preocupa porque eso non está ben axustado á legalidade vixente e, por tanto, creo que é un elemento de preocupación tamén. Creo que se debería debatir máis sobre este tema. Veña, perfecto. Sí, ten razón. Moi ben. Bueno, pois nada, insistir na importancia dos temas tratados e, polo tanto, solicitarlle, agradecer aos grupos da oposición o apoio a esta petición de comparecencia. Miren, falouse moito en este pleno de que se vai ser vostede alcalde, se vou ser eu, vai ser. Quero dicir claramente que Compromiso vai ás eleccións sen ningún tipo de mochilas, que imos sin tutelas e sin tutías, dispostos a falar con todos aqueles que estén dispostos a traballar polos lalines, con todos. O primeiro son os intereses dos veciños e veciñas de Lalín, e, polo tanto, insisto, imos ás eleccións sin tutelas e sin tutías. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Cuíña. Pois, coa mesma franqueza que vostede dice falar, eu tamén presumo do mesmo, é dicir que podolles asegurar. Bueno, primeiro voulle dicir ao señor Santalla, xa que fixo alusión a un dito que dicía no seu partido que éramos vendendo. Nós que pensamos todo ao contrario. Nós creemos que somos moi malos vendedores. É o que nos reprochamos constantemente, que somos moi malos vendedores. Que somos moi malos vendedores, que o que mellor vende de todo é o PSOE, que vende fume e que o vende de carallo. Ese é o que dimos nosos. Entón eu non sei quen se equivoca. O sea que ben ves que depende da parcela na que un estea. A nos din que quen é especialista en non facer nada e vender todo é o PSOE. Vender fume é o PSOE. A vostede digo o contrario. Pero vou dicir unha cousa, señor Santalla, para que vexan o froito da xestión que modestamente algo teremos que ver esta xente, moitos deles que chegaron aquí por primeira vez novatos, voulle dicir, mire, unha anécdota dun do PSOE. Iba ca carpeta ao pleno do debate dos presupostos. San Caetano. E iba Lei de Orzamentos de Galicia, da Xunta, Lei de Orzamentos da Xunta de Galicia. E o líder seu que iba a defender eso, colleu, é onde puña Galicia, chas, puxo, Lei de Orzamentos de Lalín. E foi así ao pleno. Algo terá que ver. Cambiaba a Lei de Orzamentos de Galicia por Lei de Orzamentos de Lalín o ano pasado. Así que, mire, inda que non sea tanto como digo o señor do PSOE, esa é a anécdota que lle conto. Bueno, eu resumen, moi breve. Todos pola conta que nos ten queremos o mellor para os lalinenses, porque entendemos que para iso estamos aquí. E facemos o mellor que podemos, tanto cando estamos na oposición como cando estamos no goberno. É que iso creo que é legítimo. Non creo que sexamos malas personas, ningún dos 21 que estamos aquí. Creo que cada un arrimallás coa súa sardiña con maior ou menor intensidade, e nós non somos unha excepción, e cando eu digo que nos convén, digo que é legítimo que nos conveña, pero eu sempre penso no importante que é para Lalín. Señor Vilariño, se o CIS ten que abrir con dificultades por culpa das eleccións, asegurolle que non vai abrir. O que CIS quero que abra ben aberto.
A mí que me importa, home, claro, eu, mire, con que estou feito o edificio e teña a maquinaria dentro ainda que non este funcionando, xa dou vendido bastante ben a cousa, pero o problema está en que, concho, eu non son loco. Primeiro, que o Sergas non chufaría, nin de broma. Además, ti conoces como é o Sergas, que ás veces vas ali e chocas contra unha parede. Eu tuve algún problema que non o podo contar, que non é ningún problema do Estado, pero que chego ali e que ás veces topas algún técnico que hai que darlle de comer á parte, que pensan que son de outra galaxia. Entón, claro, eso tamén hai que reconocerlo. Eu podo dicir unha cousa, remato, señor Cuña, que non hai semana, prométolle, como dicimos cando xoramos aquí, pola miña conciencia e honor, non hai semana desde que cheguei aquí que non faga algunha gestión sobre estas tres cousas. Polígono, sanidade, bueno, o tema da deuda non é certo, o tema da deuda fago a gestión que podo, pero xa lle digo, non é que sea trampa, pero é o que nos permite a lei Montoro, que a lei Montero sigue permitindo o que lle convén, porque iban quitar moitas cousas que non as quitaron. Entón, claro, non é normal que eu diga que conforme teñamos remanentes que vamos a amortizalo, pero é que senón non podemos adjudicalo, e Teresa Varela sabe perfectamente. Ben, vamos a votarlo entonces, moitas gracias por a vosa comprensión, que non sei que non... A amenda de Román. Román, nós imos votar en contra da comparecencia, queres que votemos a amenda, votámola. Como queiras, ti millor. A amenda que era? De que... De que se añade el tema de los reparos. Vale. Entón, votos a favor... Perdón, votos en... Ah, bueno. Vale, perdón. Si, acéptala. Ben, entón, vamos a ver. Votos a favor da emenda? A oposición? Abstencións? Non hai. En contra? Queda rexeitada. Vamos votar agora o fondo... Non, porque falta Alba. Sí. Falta Alba. Falta Begoña, pero tamén falta Alba. Vamos a votar agora o fondo da cuestión. A moción de compromiso. Votos en contra? Abstencións? Non hai. A favor? Queda rexeitada. Imos co punto seguinte, que é a moción do PSDG e PSOE para a mellora da atención sanitaria urxente no noso Concello. A quen lle dou a palabra? A Mario. Mario López ten a palabra. Moi ben, pois moi bons días. Eu penso que todos estaremos de acordo en que o Gallá non houbera necesidade de ter que presentar esta moción. Pero nós presentaremos as veces que faga falta. A verdade é que na anterior moción xa se falou bastante deste tema e non quería ser repetitivo, pero vou ter que ser, porque fastidiar unha moción. Bueno, non ten que ver. Ben, todos sabemos que os veciños e veciñas de Lalín levamos tempo observando o abandono da sanidade pública no noso pobo. Temos un centro integral de saúde erguéndose con máis retraso do que sería desexable e con menos especialidades e tecnoloxía prevista no que nun momento ia contar. Mentras tanto, pois, acudimos a un centro de saúde que literalmente está a piques de caer. Miren, eu o venres da semana pasada, o día 22, tiven que acudir ao servicio de urxencias. Tive un pequeno incidente, afortunadamente non foi nada importante, pero miren, ao entrar ali no servicio de urxencias e ver aquel tubo, porque iso é un tubo estreito, debía haber como 12 persoas nun espazo onde non caben 5 mantendo as distancias. Bueno, a maioría da xente optamos por sair fora, que estase ben, ademais, porque ademais está coberto, se chove e tal. Pero claro, ahora puñeron a pantalliña dos turnos, claro, a xente que está fora, cada vez que pita, todo o mundo entra dentro, co cual, pois, volve a haber colapso. Tamén he de dicir que unha vez que entrei na consulta, o profesional, o doutor e a enfermeira que me atendeu, porque tamén tuveramos que facer unhas curas, atendéronme perfectamente. E comentamos un pouco o tema e dixéronme que estaban desesperados e desbordados. Estos son palabras deles. Ben, dito isto, estamos a ver cada día como a ambulancia que ten base en Lalín non é suficiente, non dá abasto. E aínda hoxe non se cumpriu a promesa do expresidente Feijóo para dotar a Lalín de outra ambulancia, que, por certo, tamén era unha promesa do seu grupo no programa. Promesa que, segundo as declaracións dos últimos días do xerente do Servicio Galego de Saúde, tampouco se vai a cumprir nin a curto nin a medio prazo.
pois tanto no anterior mandato como no presente reiterouse sistemáticamente a necesidade de aumentar a dotación destes recursos do 0,61 para a LIN. E son múltiplas as mocións que se presentaron tanto polo anterior equipo de goberno como polo Partido Socialista e os grupos políticos da oposición solicitando unha segunda ambulancia para a LIN. E esta necesidade tamén se trasladou en varias ocasións ao Parlamento galego, como recentemente fixo o grupo parlamentario do PSDG-PSOE. A situación xa era moi preocupante, pero agravouse considerablemente coa pandemia da COVID-19. Actualmente, a única ambulancia disponible en Lalín ten que atender agora todas as urxencias que se produzcan nos concellos de Lalín, Agolada, Rodeiro, Dozón. Son moitas as horas na que a área de Lalín queda sin ningún tipo de cobertura asistencial e as pensas das ambulancias que podan desplazarse dende outros concellos. Non podemos seguir quedándonos quietos cando observamos como teñen que vir a diario ambulancias de Chantada, da Estrada, do Carballiño, e que tardan 40, 50 minutos, o tempo que lle leve. Os kilómetros son os que son e precisan recorrelos. Non pode ser de outra maneira. Isto é habitual. O pobo de Lalín está desatendido. Polo tanto, dende o noso grupo continuaremos reclamando ás veces que faga falta a xunta a dotación dunha ambulancia medicalizada para Lalín e, mentras esta non sexa unha realidade, seguiremos exixindo coa máxima urxencia que se dote ao noso Concello de outra ambulancia de soporte vital básico. Remato xa. Por todo exposto, o Grupo Socialista do Concello de Lalín somete ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, reclamar á Consellería de Sanidade a dotación para Lalín dunha ambulancia medicalizada. E segundo, exixir de xeito inmediato que, mentre non se materialice esta dotación, se active en Lalín unha segunda ambulancia de soporte vital básico que preste atención durante as 24 horas. Nada máis, moitísimas grazas. Gracias, Mario. Turno para Paco Vilariño. Bueno, nada. Si algo BNG ten falado neste pleno de ambulancia medicalizada, fomos os primeiros en defendela e seguiremos defendéndoa ata que sexa unha realidade. Claro, aquí é unha cuestión, non? Como decía o compañeiro Mario, que é o deterioro, e insisto, BNG para setembro ten convocado unha concentración. Eu creo que non podemos xa desligar o que é o transporte terrestre sanitario como ambulancia, o resto de recortes e de carencias que estamos tendo no noso centro de saúde, que está apuntalado, con falta de persoal, con medios escasos, listas de garda que aumentan, menos especialidades, que se suprimen, outras especialidades que se recortan en días, o tema do PAC como queda, como a pasada semana, desatendido ao longo de varias horas e aquí non pasa absolutamente nada. É terrible. Quero dicir que a situación da sanidade no noso Concello é absolutamente terrible. E o tema da ambulancia, bueno, en todo caso, corrixirlle unha cuestión. Nós temos nesta comarca dúas ambulancias de soporte vital básico, unha con base en Silleda para Silleda e Vila de Cruces e outra con base en Lalín para o resto de concellos, e pois temos outra de apoio que efectivamente o problema é que está dotado de só unha persoa e de poucos medios. Pero hai esa. Entón, a cuestión é que é máis que evidente cando o propios Sergas que ten por costumbre mentir, e isto é o día alguén que sufriu as mentiras de tal, admiten os tempos. Eu creo que esos tempos son cando o propio 061 admite que unha ambulancia tarda máis de 50 minutos en chegar,
pois, como sempre dixemos, e eu dixen neste pleno moitas veces, e sempre dixen que o Gallá non tivera razón, pois dixen que o gran aliado era o factor sorte, e cando o factor sorte desaparece, como pasou últimamente, pois hai falecidos. Isto é así de claro. Todos sabemos que cando pasas dun tempo de resposta de 20 minutos, dependendo, obviamente, do que sexa, pois se disminuye sustancialmente a capacidade, pois obviamente de salvar a vida ou, desde logo, de que as secuelas sexan moito menores dependendo da patoloxía. En todo caso, para nós, que temos presentado 5.000 sinaturas de veciños e veciñas de Lalín, votantes, obviamente, como sempre digo, de todos os partidos que nos dera a nós ter 5.000 votos en Lalín, que avalaban esta necesidade de que o Partido Popular sistemáticamente vote en contra. Temos presentado a pasada semana outra batería de iniciativas no Parlamento galego solicitando esta ambulancia. Temos que ver, desde logo, e optimizar tamén os recursos e a ver por que hai que dotar de máis e de máis efectividade tamén o que hai. E que, por tanto, claro, estamos falando do que é tempos inasumibles, situacións dramáticas, insisto, co factor sorte é o que moitas veces está, pero é que realmente estamos falando que a veces, e eu digo aquí públicamente, non son 50 minutos, a veces é 1 hora e media e houbo casos de casi 2 horas en que chegue unha ambulancia a atender. Isto, obviamente, pois eu creo que se algo importante ou se algo... Eu, Román, di de chegar a un pacto, en política, non o digo por ti, Román, non mo tomes a mal ni moito menos. Isto foi como outro día co tema da peatonalización. Eu non creo xa nos Reis Magos, non? Quero dicir, eu creo que hai proxectos antagónicos, o Partido Popular ten un proxecto de desmantelamento da sanidade pública, e que a xente que teña cartos se vaya á privada e a que non quede totalmente desahuciada, que é o que está acontecendo, e, por tanto, eu aquí non vexo cando o PP fai caso omiso a todas as peticións que sistemáticamente desde o BNG se están presentando. Moitas gracias, Paco. Quedaxe para a segunda intervención. Compromiso. Miguel Medela ten a palabra. Bueno, pois nós, lógicamente, estamos a favor da moción. Entendemos tamén que aquí todos os grupos, hoxe, o voto será a favor, claro está, porque non entendemos que sea de outra maneira. Cando se fala de o que non podemos estar esperando 50 minutos, 1 hora, non, por unha ambulancia, cando estás grave, non? Ademais, non só son os 50 minutos ou esa hora, senón que cando chegas, supoñamos, ao clínico a Santiago, pasaron 1 hora e media desde que tuveches esa primeira chamada á ambulancia, non? Non podemos esperar ese tempo cando está grave, como ben dicía o noso compañeiro Paco Vilariño, pois teste que meter a que teña suerte e que non vai a pasar nada do que, bueno, pois, penosamente, pois, se pasou, non? Para esta primeira intervención, nada máis. Gracias, Miguel Medela. Ten o turno a concelleira de Sanidade, Mari Carmen Canda. Bueno, bons días a todos. Eu teño que son consciente de que para todos os veciños sí é importante que a nosa sanidade millore en todo, pero o que sí tamén temos claro é que non se pode dubidar da nosa loita continua e do noso traslado de todas estas queixas e de todas estas necesidades á Consellería. Nós temos a autonomía que temos para poder leválo a cabo, pero sí somos conscientes de todos estes casos. A min o que sí quero deixarvos claro é que nós estamos a favor de que todas estas mocións que se presenten sí están a favor tamén dos nosos veciños, porque é un servicio que os nosos veciños teñen que ter e, por suposto, cando se trata de saúde, é moito máis importante. Entonces, nós vamos a seguir, non vamos a cesar no empeño de ser incluso reiterativos, como ben decía antes o señor alcalde,
A min constame que todos os días se está poñendo derriba da mesa na Consellería e trasladando as nosas queixas, porque eu tamén son usuaria da sanidade pública e vexo as carencias que hai e da ambulancia e de todos os servicios que poida haber na sanidade en Lalín. Nos, neste momento, vamos a votar a favor e eu creo que pola nosa parte, aínda que todos os días sigamos poñendo unha moción e outra, nós vamos a votar a favor, porque nós tamén somos conscientes de que os nosos veciños merecen a atención que se merecen. E non teño nada máis que decir. Ben, eu, se che parece, Mario, como todos estamos de acordo, case pasamos a votar, vamos a votar a favor todos. Entón, se vos parece, votamos. Pois pasamos a votar a moción, votos en contra non hai, abstencións non hai, a favor, apróbase por unanimidade. Imos ca última moción de hoxe, expediente 3362, moción do BNG relativa á elaboración dun proxecto de contemple unha actuación integral na zona de piscina exterior. Ten a palabra para a súa defensa o concelleiro do bloque, Paco Vilariño. Ben, nada, é unha moción, que xa vedes que, xa polo que ven nas comisións informativas que non hai de aprobar, en todo caso unha moción que eu creo que nunha clave totalmente constructiva, e que este verán, igual que os outros, pero este igual polo bo mes de xullo que veu está poñendo de manifesto, pois o que é unhas carencias evidentes respecto das piscinas exteriores que temos, non? Ben, nós o que pedimos é unha cuestión clarísima, non? Que un proxecto dunha nós non pedimos unha cuestión en concreto, senón que pedimos a elaboración dun proxecto que englobe toda esa zona e no que, desde logo, pois sirva para cambiar a situación lamentable que hai, non? Unha situación pois de que non hai non hai espacio nin onde poñer unha toalla, a erva está como está, as dimensións das piscinas son escasas, eso xenera, evidentemente, os seus perigos, con fugas, claro, estamos falando da escasez de auga, se algo non nos poderemos permitir é ter unhas piscinas que polo paso do tempo, do desgaste, pois teña fugas e que eso incluso ainda por riba lle afecte os veciños da Rúa Real. E entón, o que pedimos é que, e depois que teñamos ali, pois un mamotreto, un mausoleo, como lle querades chamar, un conxunto de ferros, que é onde iba anterior, onde estaba a anterior piscina climatizada, que este en esas condicións totalmente inservible para a súa recuperación e, polo tanto, o que pedimos é que se actúe nesa zona, tanto a nivel de facer novos vasos de piscinas como de ubicar ali pois o que poden ser, por poñer un exemplo, pero insisto, o tema sería cuestión de un proxecto aberto para poderlo consensuar entre todos, pois xogos de auga, etcétera, etcétera, non? En definitiva, que en Lalín os veciños e veciñas podan ter unhas piscinas públicas dignas. Eu creo que igual é moito dicir, pero igual son das peores de todos os concellos da comarca, sendo o concello máis grande. Desde logo, en proporción, aseguro que sí, non? Aseguro que sí. E incluso o que é aumentar o horario pola mañá, eu creo que tamén xa para este verán, eu creo que estaría ben facelo, e polo tanto é a proposta que facemos, actuar sobre todo esa zona, facer un proxecto, obviamente, que se execute no inverno, faltaría máis, pero que lle dé saída e que non obrigue, como está obrigando, a que os veciños e veciñas de Lalín teñan que ir a outros concellos a ter o seu lecer, non?
Gracias, Paco. Turno para... Perdón? Mario. Ben, a verdade é que a nosa vila merece ter unhas piscinas exteriores máis amplas e, por suposto, rodeadas de espazos verdes onde as veciñas e os veciñas de Lalín, os turistas que nos visitan e a xente de toda a comarca poidan disfrutar cómodamente destas instalacións. Ben vemos que tanto a piscina dos adultos como as infantís quédanse pequenas para a xente que as visita para o seu disfruta, pois na época de verano, no período estival. Apenas queda zona verde ao redor das piscinas para tomar o sol, xa que acuden pandillas, grupos de amigos, familias, e ao mesmo tempo os nenos necesitan espazo tamén para poder xogar. Pero claro, cando este espazo tan reducido ocupan varios grupos, evidentemente, como ben dixo Paco, non queda sitio nin para estender unha toalla. E os rapaces non teñen nin onde xogar. Basta con acercarse por ali nestas datas, e máis estes días pasados de tanto calor para poder comprobalo. Moita xente opta por dar a volta e marchar. Estas instalacións están obsoletas e precisan un cambio. Temos un espazo moi amplio ocupado por unha piscina interior totalmente abandonada e deteriorada. Unha piscina onde se celebraban campeonatos e competicións, e aí quedou, para o desguace. Así que, por todo isto, tamén pedimos ao Goberno municipal que preparen un proxecto para mellorar estas instalacións que, desgrazadamente, non cumplen as expectativas que se precisan para o disfrute dos veciños e veciñas de Lalín e de todos os visitantes. Polo tanto, xa anunciamos que votaremos a favor desta moción que presenta o Grupo do BNG. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno para compromiso. Ten a palabra Ana Belén. Sí, hola, bons días a todas e a todos. Ben, dende a nosa formación tamén vamos a apoiar esta proposta que hoxe o compañeiro do BNG presenta para o seu debate e aprobación. Creemos que é necesario levar a cabo elaborar un proxecto ambicioso para esa zona, unha zona que quedou totalmente, unha parte inutilizada e a que está para utilizar moi escasa para os veciños e veciñas, non solamente para atender as necesidades o ocio nas épocas de verán, sino que tamén, incluso as súas zonas exteriores, como ven din os compañeiros, son moi limitadas e o seu mantenimento igual. Pero, aparte disso, de pensar nunhas instalacións que poidan ser suficientes para a época de verán, temos que pensar tamén en que cada vez máis as temperaturas de verán dos meses de verán se van a repetir noutros meses, non só nos meses de verán. Entón, o que temos que pensar tamén é que nun proxecto que contemple atender e satisfacer as necesidades dos veciños e veciñas nos meses centrais do verán, senón tamén alargalo a máis meses, porque as temperaturas cada vez están sendo máis elevadas e, evidentemente, isto tamén o que fará será que mellore a calidade diaria de certos veciñas e veciños sin pensar únicamente con fins de ocio e recreativos para os meses de verán. Nada máis. Moitas gracias. Turno para Belino Souto. Moi bons días de novo. Ben, gustaríame empezar recoñecendo que no fondo da cuestión nós estamos de acordo en que é necesario buscar unha solución ás piscinas exteriores. Pero ben é certo que esta moción hoxe representa perfectamente o que é o Goberno e o que é a oposición. É o que veu sendo durante moitos anos no noso Concello. O que veu sendo unha oposición que, como sempre, propón proxectos a corto plazo, proxectos pequenos, é o que veu sendo o Goberno que sempre tuvo valentía cunha visión amplia de facer proxectos para o conxunto de Lalín. Nesta línea, nós xa nos dedicamos a traballar e xa temos proxectos. Nós hoxe non podemos apoiar esta iniciativa porque nós consideramos que as piscinas exteriores teñen que salir dali. E o noso proxecto para as piscinas exteriores é traelas para a parte de atrás do Lalín Arena, aí complementando co Lalín Arena e coas pistas de atletismo, como xa se dixo no seu día, e aí crear unha gran zona de piscinas exteriores, tanto con piscina verde, con zonas verdes, como a piscina
como tamén con xogos. Tamén me chama a atención que, claro, agora nos estén poñendo horarios a nós, aumento de horarios e aumento de plazo de días que se abre a piscina exterior, cando precisamente fomos nós propios, este goberno, quen aumentou tanto o horario como a ampliación de plazo. E tamén me chama a atención que vostedes na oposición se centren no tema das piscinas cando eran coñecedores da súa situación e cando, durante o seu goberno, pois Sanidade fixo varias actas negativas sobre a apertura da piscina. E logo, respecto á instalación que nos queda ali, vostedes non sei se non son coñecedores, pero nós xa temos un proxecto que xa está redactado, cuantificado e que xa está presentado e traballado para ser beneficiario dunha subvención, un proxecto que englobará a piscina exterior, que englobará o pabellón e que creará ali unha zona deportiva dándolle cabida a necesidades de outros deportes que nos están demandando dunha instalación. Por ese motivo, pois, como decía, hoxe non vamos poder, non lles vamos a votar a favor e nós vamos seguir co noso plan e cos nosos proxectos que xa están en marcha para seguir dotando a Lalín dunhas infraestructuras deportivas invidiables e ao nivel de calquer outro concello, como vimos facendo ao longo do mandato. Moitas gracias. Turno para Francisco Xavier Vilariño. Bueno, eu xa sabía que iban dicir que nos pedíamos pouca cousa para Lalín, pero pensei que o proxecto que iban ter era crear un aeroporto para que puderan estacionar naves espaciais ali, nesa zona, pero, bueno, non son tan ambiciosos como eu pensei, non? Entón, bueno, é de coña, non? Quero dicir, teñen unha situación das piscinas lamentable, fixéronse obras e a situación sigue sendo lamentable. O tema de querer facer o que están dicindo, eu insisto, direi-os 20 veces, eu creo que vostedes pensan que lles tocou gobernar de por vida, como che toca así, non sei, unha lotería, e que, desde logo, os mandatos duran 4 anos e vostedes non van facer nada diso que están dicindo, non? Eu creo que o noso é algo moito máis racional, é algo moito máis factible, algo que, desde logo, solventa o problema actual que calquer veciño ou veciña de Lalín o di, e, desde logo, bueno, pois creo que é unha moción con todo o sentido do mundo, non? Claro, aquí xa sabemos as mocións como funcionan, non? Se se lle pide a Xunta ou o Estado, pois aproban, e se se pide ao Concello de Lalín, pois vostedes sempre teñen un macroproxecto que é moito mellor co que tal, non? De feito, extrañoume que no tema da ambulancia medicalizada non pediran un hospital móvil para Lalín para que se pudera desplazar e ser o primeiro concello do mundo en ter un hospital móvil. Esta é a realidade que temos con vostedes e mentre vostedes están nesas actitudes, pois hai estas carencias, non? Que vostedes, pois vamos, nin as van facer, o tema do Lalín Arena, bueno, xa é de coña que digades que ides facer aí esas cousas, pero bueno, pois nada. Que a xente de Lalín disfrute de vos mentras. Ojalá disfrute moito. Eso é, tes a palabra, Mario. Mario, ten a palabra. Sí, gracias. Nos solicitamos despois de escoitar a moción de Paco e de estudiala, un proxecto ambicioso para a área recreativa que teñen as piscinas exteriores. Pero, claro, vostedes nos veñen a falar de un proxecto de futuro. Pero de que futuro? De cando? É que, claro, eu penso que o mar doado é arranxar. O espacio ali é perfecto, é unha maravilla. Non cabe dúda de que o Lalín Arena tamén. Pero, en fin, vostedes valorarán e farán o que queren se gobernan, evidentemente. E, mentras tanto, seguiremos cunha bañera, perdón pola expresión, en vez de cunha piscina para o disfrute dos veciños. E nada, reiterar que votaremos a favor da moción porque nos parece necesaria. Nada máis. Moitísimas gracias. Gracias. Ana Belén ten a palabra. Sí, nada, eu solamente dicirlle a Abelino que evidentemente a oposición ten o seu proxecto e vostedes teñen o seu,
Nós, igual, proxectos máis cortoplacistas e máis cercanos aos veciños, os seus son proxectos máis macro. Entón, eu solamente preguntarlle, pois, ese macro proxecto que teñen, cal é o prazo de execución e cando os veciños e veciñas podrán disfrutar desas instalacións, porque 10 anos atrás xa se presentou algo parecido, 10 anos despois non temos nin o macro nin o micro. Entón, pois, simplemente facerlle esa reflexión e esa pregunta, nada máis. Moitas gracias, Ana Belén. Abelino, ten a palabra. Ben, a verdade é que refrendaron a perfección o que eu dixe, que se referencia perfectamente o que é o goberno, e o que é a oposición, a nosa visión e a súa visión. Vostede, señor Vilariño, ao mellor vaille pasar unha vez máis, e tamén lle pasou ao Partido Socialista, e van ter que arrepentirse, porque podemos buscar as críticas todas que recibiu o Lalín Arena, que era unha macroobra, que íbamos a arruinar o noso concello. E resulta que hoxe o Lalín Arena, e por non haber feito unha reforma ali do pabellón, é unha gran instalación, é unha envidia para todo Galicia, e demostrouse que o Partido Popular tiña razón cando propuxo facer o Lalín Arena. E aquí volvemos ao mesmo debate e volvese a repetir unha vez máis a historia. Ben, despois dime vostede, señor Mario, que proxecto temos? Nós temos proxecto. Mire, a xente que lle quedou, os que lle quedaron os proxectos na súa fase favorita, que era a roda de prensa, foron a vostedes. Nós temos xa un proxecto elaborado, cuantificado e presentado para ser beneficiario dunhos fondos europeos. Entón, mire, voulle enseñar. Este é o proxecto que temos xa para as piscinas exteriores, atendendo a necesidade dos compañeiros das bicis e do rocódromo, que é unha necesidade, acompañado dunha humanización total do pabellón e da entrada das piscinas. Sabe cal é a diferencia? Que nós dedicámonos a traballar, e é un proxecto que, se xa é beneficiario, xa se vai executar a persoa que este no próximo mandato ou o goberno que este no próximo mandato, que eu estou seguro que vai a ser un goberno do Partido Popular, e vai no facer. E vostedes, unha vez máis, daqui a 2, 3, 4, 5 anos, terán que volver darnos a razón que nós tiñamos razón cando estábamos propoñendo un proxecto, non unha emenda temporal, senón un proxecto para 10, para 15 ou para 20 anos, como é o Lalín Arena ou como pode ser nestes momentos o novo campo de fútbol. Moitas grazas e nada máis. Gracias, Severino. Turno para rematar, Paco Vilariño. No, é a última moción. Sí, pero está preguntando Mario algo que eu tampouco entendí, bueno, por si lle quere contestar. Xa te explica despois. Non, non foi fácil, que expliqué. Era fácil, que os proxectos quedaron todos na vosa fase favorita, roda de prensa. Non máis que se quedaron todos. Vale. Entón, vale, sí, foron tanto así que o pouco que levades feito en todo o mandato son proxectos que deixamos nos feitos. Xa se verá. Lembrar que cando nós entramos no goberno anterior, eu creo que de vos, e podo equivocarme, me corrixides agora, eu polo menos nas concellerías que asumín tiña cero cousas que dixárades, vale? Cero. É a gran diferencia. Mira, eu deixaxes así entrever aí como unhas fotos, vamos, que ni proxecto ni leches, é eso, non? Na propia intervención admites que non vai ser para este mandato, dixéchelo ti, non eu, polo tanto, xa estades admitindo que non vai ser unha realidade a curto plazo, dicir que, claro, que ides facer nas próximas eleccións, home, poñedo no programa electoral, non? Como puxéchedes no de sanidade no primeiro punto, unha ambulancia medicalizada, se a xente lle cola, pois perfecto, e depois non o fagades, pero, hombre, non veñas ao pleno de hoxe dicindo que tedes un proxecto que ides facer para o seguinte mandato. Oi, mire vostede, eu, e ademais que aquí de verdade, vostede é un bo aprendiz do alcalde, porque parece que sempre... No, oye, pero por que o tomo a mal? Ve, usted xa o toma mal. Pero é un bo aprendido alcalde no sentido de que todo tiene que ser algo grande, non? Eu por eso lle dicía que eu pensei que iban facer aí un para que aterrizaran naves espaciais, pero que en todo caso, o que nos presentamos, que problema ten? É que o estás despreciando. É unha solución de futuro, de garantías, ideal, e que desde logo o do Lalín Arena, como presentaremos no seguinte pleno, xa lle digo, pode ter outras
propostas, como eu sei que llevamos a facer unha moción no seguinte pleno sobre o Lalín Arena, que desde logo son tan viables, pero que me diga que o que nos propoñemos cando unha cousa dun proxecto ambicioso para unha zona concreto e con unhas carencias moi grandes, me diga, pois nós preferimos ali, pero non tes... Que decir, que esa chulería, sabes que eu non penso que eres un chulo, pero digo, esa chulería política que tedes no goberno é pouca cousa, pero que pouca cousa? Pouca cousa o que temos agora. Pero es que nós estamos propoñendo é facer algo digno que desde logo sexa un referente e que atraiga xente incluso a Lalín. Non que desde logo a situación que temos faga que a xente de Lalín marche do pobo, que é o que está acontecendo. Joder, non sei, estamos facendo propostas, debedes ter un mínimo de respeto, sobre todo cando son propostas que eu creo que teñen bastante sentido. Ben, para rematar, as grandes cousas, Paco, primeiro son soñadas, despois son pensadas xa, pero en vixilia, despois son plasmadas en proxectos, despois buscan os recursos para esos proxectos e finalmente execútanse. Eu fixen así toda a miña vida e morrerei así. Algúnha cousa que fixemos, eu soñeina. Oxe é unha realidade. Puñolle un exemplo. Cando Lalín, que analizamos Lalín con fibra óptica de R, pidindolle un favor a uns grandes amigos de Pepe Cuña e máis meus, que eran os de Honorato López Isla, que era de Fenosa, tamén estaban as dúas caixas, etc. Cableamos Lalín con fibra óptica. Depois non resultou ser tan boa fibra óptica, que era un cable coaxial, e fibra óptica só eran as troncais. Pero bueno, canalizámola. E acórdome que dixen ao Concho, a verdade é que isto da fibra é unha maravilla. Estou falando hai moitos anos, hoxe calquera é o obispo. E dixen, pero isto, claro, co rural que temos vais a despoblar, porque cando non haxa fibra no rural será imposible levar fibra ao rural. E acórdome que me dixo Honorato López Isla, soñar desperto, alcalde, o rural non ten masa crítica nunca para ter fibra óptica no rural. A finales deste ano se cumple con Telefónica, se cumple co que ten previsto. A final deste ano teremos 150 aldeas con fibra óptica, con 600 megas que podes contratar. Hai 12 anos era unha utopía dicir fibra óptica no rural, por favor. Pois ten fibra óptica sobra. Concho, era impensable. Quero dicir que as cousas hai que soñalas, despois xa serán como sean. Nós temos un proxecto, a Piscina Bella timos un proxecto europeo, que se non lo conceden, obviamente van a lo conceder a final deste ano e non lo vamos ter executado, empezaremos cos pronósticos, pero ali hai un proxecto europeo pedido para ali, hai outro proxecto europeo pedido para a Plaza de Abastos, hai outro proxecto europeo que imos pedir para o cocido, pero o cocido ao grande, non me refiero ao cocido de comer, ao cocido o que ten que ver co cocido, non o cocido de comer, senón a estrutura do cocido, para non ter que andar comprando unha carpa, alquilando unha carpa permanentemente cada ano. É dicir, temos grandes proxectos que hai que ir a eles, que uns salirán, outros non sairán. E con respecto ás piscinas, Paco, ali non hai máis que facer. Aquilo non hai máis que facer, porque aquilo había que facer unha reforma tan grande, porque a estrutura das máquinas é mitad e mitad, está climatizada ca outra, aquilo é prácticamente imposible e non dispoñemos do espacio que queremos. Por iso que queremos, do lado baixo da Lalín Arena, pola parte de atrás, queremos facer, hai dúas pistas de pádel, todo Dios pide máis pistas de pádel. Queremos facer 4 pistas máis de pádel, 6 pistas, para que poida haber un campeonato. Queremos facer unha gran piscina ao aire libre que valgan os vestuarios da climatizada, para non ter que gastar co edificio o que máis vale. A piscina é o que menos vale, é barata. O que valen son os vestuarios do edificio. Por lo tanto, cos vestuarios da piscina climatizada, vamos facer os vestuarios, van valer para vestuarios da gran piscina exterior. Unha piscina que leva todo o gas, acordado non para competir, non unha piscina olímpica de 50 metros, non, unha piscina para ocio, onde teña unha parte para nenos e outra parte de lecer para todos os grandes, e que sea unha gran piscina que teña todo o gas e que teña unha zona interior como el Lalín, que necesitamos ter cousas de auga. Ali vai tamén, do lado de baixo, vai o anillo olímpico, do lado de baixo vai un campo de fútbol 7, tamén vai o campo de rugby no medio. É un gran proxecto para unha zona que agora vamos a expropiar, estamos agora preparando a expropiación de 50.000 metros. 50.000 metros. 50.000 metros. Pero a idea é que, se teño forzas, e desde logo é posible,
expropiar 250.000 metros, é dicir, expropiar toda a liña de arena de baixo, a Carballeira da Crespa incluída, para lecer que expropiámola, perdemos un pleito, e houve que devolverlla ao dono, porque expropiouse por Aguas de Galicia, e houve que levar os apetrechos para a Carballeira do Rodo. Pero, si podemos, os apetrechos volverán para ali, que é onde teñen que estar. E 250.000 metros para facer aí unha gran área deportiva e de lecer, donde haxe absolutamente de todo, e donde seamos a sana envidia no kilómetro cero de Galicia de outras poblacións, incluso de cidades. Porque é viable, temos as ferramentas, temos as ideas, e temos as ferramentas, só depende da nosa xestión. Por tanto, dáse feito. Eu quero conseguir os terreos detrás da liña de arena, detrás do mercado de gandos, hasta o final. Obviamente hai que recalificalos. E facer unha gran nave que teña para a maquinaria, que teña para depósito de coches e que teña para protección civil. E logo, todo o que é o campo da Feira Vello, que está obsoleto, e máis non está a protección civil, iso chimpalo e fazer un gran aparcamiento que valga pola liña arena e máis que valga para esa maquinaria. E iso é o futuro que soñamos para a LIN. Soñámolo. Xa dixen, primeiro soñase e logo inténtase materializar o mellor que podemos. Ás veces consíguese e ás veces non. Cada un ten o seu proxecto. O noso, o mellor, é peor que o de vostedes. Non o sei. Xa será o que Dios queira. Vamos a votalo. Nós estamos en contra, non vamos a votar en contra. Votos a favor. A oposición, toda. Abstencións, non hai. En contra, o resto. Expediente número 10. Rogos e preguntas. Algún rogo, algunha pregunta? Ben, eu quedome deste pleno con dúas cousas. Non vos parezca mal, porque foi un pleno distendido. Agradezco vos o tono a toda a oposición, hasta a Paco Vilariño yo agradezco o tono, cousa rara, pero agradezco vos o tono e, sobre todo, recordade unha cousa, este pobo criticaba a ti Santalla, levamos gobernando 4 anos. E gobernaríamos toda a vida política en democracia se non tuviéramos unha decisión que houve, que o PP de Crespo e o PP de Rafael Cuiña. Se non houbera esa decisión, seguiríamos aquí toda a vida. Ben, o saben vostedes. Por lo tanto, é verdade. É verdade absoluta, así que quere, po bo e po malo, la LIN debe ao PP e as súas circunstancias alrededor do PP, punto. Quedome con dúas frases. Teresa, e remato porque foi Teresa. Non todo o que se leva no programa electoral se dá executado, ben vida a realidade, estamos de acordo? Pois, agradezco xo, e sei non, ademais, eso tamén te creo que ninguén anda executado o todo cumpre. E quedome tamén cunha de Mariluz que non entendo nada, pero imos votar a favor. Home, sinta que sea así, non o dixas. Dixeches na desconcentracións. Non entendo nada, pero imos votar a favor. Home, entendes. Porque vouche explicar, o que sale no DOGA é concentración parcelaria de toda a parroquia de Cristimil. E nós imoslle pedir á Xunta que toda a concentración parcelaria de Cristimil que lle quite, que faga unha separata e que lle quite Gundufe. Pois entón, cando faga de la moción, quita de punto 1 e poña de solo 2. Bueno, é que somos burros. Bueno, veña, moitas gracias a todos. No, eso xo sei. O fin de semana.